Hola, buenas tardes. Vou dicir unhas palabras antes de que comece realmente este acto, porque como responsable da sección de Historia da Academia, pois, da Academia Galega, quero dicir, me parece que sería unha descortesía por lo menos darlles as gracias aos que moderan e aos que participan tanto aquí como na semana pasada que fixeron en Lugo, que non puiden asistir ali, e tamén para explicarlles que temos, en fin, a mellor das intencións na sección de Historia en facer algunhas actividades como estas que se salen algo do guión tradicional que no que se refira á historia tiñan esta e moitas outras academias que eran máis ben eruditas os traballos e máis de búsqueda de documentos, etc. E aquí optamos por facer unhas mesas redondas que espero que continúen o ano que ven baixo o título xenérico de Invención da Tradición. A verdade é que non somos moi originales nesto porque esta é unha idea que leva máis de 40 anos funcionando. Foi o título dun libro moi importante e moi influente de Ranger e Hobsbawm, que se chamaba así justamente A Invención da Tradición. É un libro que é coetáneo con outros textos que nesa época saíron que mudaron bastante a forma de facer a historia. Creo que podo invocar nese sentido, por exemplo, o libro de Benedict Anderson, As Comunidades Imaginadas, que é un libro que influiu moitísimo na escrita da historia, e tamén outro cuyo autor ou coordinador acaba de morrer, que é Pierre Nora, un francés que comezou en 1984, 5 anos despois, dos dous que antes citei, ese magnífico proxecto que se chamou Lugares ou Lieux de Mémoire, o sea, lugares de memoria. Todo isto a que ven a que se trata de enfocar non tanto o estudo como a explicación da historia a partir de feitos singulares que poden ser non tanto fácticos como fruto da percepción ou da imaginación, non de que se xen inventados, sendo que como a xente, como a sociedade, os percibe. Neste caso, o que aquí está presente son dous feitos que teñen unha tradición histórica concreta, pero ao propio tempo teñen outras funcións, teñen un punto de, por exemplo, a reconquista de festa patriótica ou de festa representativa dunha cidade e dunhas aspiracións desa cidade. A romería vikinga é totalmente distinta, como xa se nos dirá aquí, pero ten esa parte de lecer, esa parte tamén de recuperar a presencia dos vikingos en Galicia, que se pode estudar de moitas formas, pero que aquí propoñemos estudalo e velo, analizalo e divulgalo a través do feito que se celebra a principios de agosto de cada ano, chamada romería vikinga. Naturalmente, a reconquista foi un feito histórico. A romería vikinga é un acordo tomado, dirá Gago cando, eu máis ou menos sei, pero non estou moi certo, en todo caso nos anos 40 ou 50, nos anos 40 máis ben. Por tanto, é unha decisión de un grupo de personas que ten eco na sociedade na que viven e que si continúa. Por exemplo, logo, o Ardelucus se empezou en 2002 ou 2003. Antes deso non había festa do San Froilán, pero non había un Ardelucus. E hoxe é unha festa que está quizá tan asentada como San Froilán na propia cidade, Lugo. E así iremos facendo repaso a moitas outras cousas. De modo que pretendemos é sensibilizar coa historia ao público actual, chamar a atención sobre o feito de que hai máis que a historia dos documentos, a historia dos feitos concretos, as decisións dos estados ou dos gobernos ou das asambleas, sino que hai decisións que son tomadas a veces dun modo así popular e sobrevenido e que teñen moita posibilidade de consolidarse no tempo e consolidarse cara ao futuro. Este é o programa que aquí temos, o de hoxe, pois con Luís Domínguez e con Manolo Gago, coa moderación, non, moderados por, que é distinto, por outro membro da sección de Historia, e hoxe é máis vicesecretario da Academia, Lourenzo Fernández Prieto, pois eu creo que os deixo en moi boas mans e acabo agradecéndolles a súa presencia por asistir así nun día casi de verão, sin casi, a unha actividade académica como esta. De modo que espero que o pasen ben, que se lles gusta, a ver se repetimos.
Bueno, pois, moitas grazas. Despois do moderado fala o moderador, logo. Grazas á Fundación Penzol que nos acolle e a todo o persoal da Academia que organizou isto tamén. Bueno, un pouco a idea é que a RAC sae da propia sede, da propia cidade e sae para fora con historia, non? O que queremos é un pouco unha idea da sección de historia que preside o profesor Villares, dialogar sobre o que facemos co pasado na sociedade e sobre o que a sociedade fai co pasado, non? Hai detrás desto que se falaba agora pois unha capacidade popular, social, para converter en festa de éxito o pasado, non? A historia con ou sen intervención dos historiadores, porque nós hoxe reflexionamos sobre isto como historiadores, pero non intervimos directamente nas decisións, ou non necesariamente, non? Todo o pasado e todo o que se celebra do pasado é inventado, como se decía agora. Da igual que sexan santuarios, procesións, festividades religiosas ou festividades laicas, non? E estas que analizamos, máis recentes, bueno, pois están fundamentadas normalmente, ainda que pode que sí ou pode que non, en feitos ou en asuntos históricos bastante poderosos, non? Que deixaron memoria ou sobre os que no presente se quere construir memoria, non? Porque as festas, ademais, en si mesmas crean memoria. Non só están lembrando algo que ocurriu, senón que están construindo unha memoria sobre algo que puido ocurrir ou que ocurriu, non? Crean unha idea do pasado. De feito, seguramente con moito máis éxito que as publicacións académicas que podemos facer moitas veces os historiadores, non? E ás veces son máis influintes, non? E chegan a máis xente, e xeneran máis idea do pasado, pois, seguramente máis que Mary Bird, que fala do Imperio Romano, pois, en Lugo acreditan no que ven ali, cando eles se visten de romanos ou se visten de galaicos, non? E no que ali deciden facer, e no que ali deciden recordar. Pero todas responden a elementos recoñecibles, que é un pouco que hoxe se vai valorar aquí tamén, non? Materiais, unha muralla, unhas torres, unha memoria colectiva, o francés. E a través da observación e da análisis das festas, o que queremos é precisamente saber pois, como se percibe ese pasado, é dicir, como a sociedade galega hoxe e nos tempos de hoxe, que son tempos de hoxe e xa algúns pasados, hai cousas bastante anteriores ao Ar de Lucus, perciben o pasado, non? Como se construe o pasado desde a sociedade actual e desde os anteriores presentes que se foron recreando, non? O pasado, contra o que moitas veces se pensa, non para de moverse. Pasou, pero non está quieto, non? O pasado está todo o tempo transformándose ao fío do paso do tempo e ao fío do presente. Esperaba que o citara Villares, pero entón terei que citalo eu, Benedetto Croce, porque foi ela quen primeiro yo incitar, foi un historiador italiano que era medievalista e sentou unha idea moi potente, hai máis de 100 anos, que toda a historia é historia contemporánea, non? Todo o que fagamos respecto do pasado, facémolo, pensámolo, concebímolo, estudiámolo, investigámolo, recreámolo desde o presente. E logo, todas as festas que recollemos aquí, reparamos outro día en Lugo neste asunto, son festas civís, non hai festas religiosas. Escollemos esas precisamente porque son festas cívicas propias do mundo contemporáneo. Son produto da Revolución Liberal, son posteriores á Revolución Francesa. Pode que en algunhas delas a Igrexa meta man, ou meta elementos, ou poña... Pero todas elas son festas civiles, non? Básicamente. E para falar deso, como xa se dixo, pois temos a dous expertos. Teño que dicir que outro día en Lugo foi o arrinque, e quedamos todos moi contentos da recepción, do ambiente, como creo que vai ocurrir aquí tamén, do debate posterior, falou moita xente, todo o mundo se sentía concernido, que, de feito, cando Villares planteou esta cuestión, un pouco que formulaba era esa idea, non? Que a algúns nos parecía difícil, o sea, levar a reflexión sobre a historia aos sitios onde se fai historia con aquelo que fai a xente. Bueno, a ver como funciona. E funcionou ben, o sea que hoxe en Vigo ten que funcionar millor, porque hai que mellorar, non? Digo que para falar disto temos, por un lado, a Lois Domínguez Castro,
que vai falar precisamente da Reconquista e vai falar primeiro, decidimos que os locais falan primeiro. Ele é de Campo Redondo, de Ribadavia, é un bello amigo, ademais, doutor pola Universidade de Santiago, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Vigo, titular da Cátedra Jean Monnet de Historia da Construción Europea, e coordinador do Centro Jean Monnet, xunto con moitas máis cousas que non vou ler. As súas liñas de investigación principais céntranse no proceso de integración europea, pero nos últimos tempos, porque en realidade, e no ámbito da cooperación internacional, no europeísmo cultural, nas relacións internacionais, pero ten unha historia tanto persoal como historiográfica moito máis longa e demorada, que xustamente o fan perfecto para falar do que hoxe ten que falar, non? É dicir, el comeza de feito coa época moderna, sigue coa historia agraria contemporánea facendo unha tese magnífica e moi louvada e moi ben escrita, e por eso tamén máis louvada aínda sobre o Ribeiro, a súa terra de orixen. Vais orientando despois aos estudios europeos, e con Xosé Ramón Rodríguez Lago ten publicado últimamente cousas moi importantes pois, sobre relacións internacionais europeas, sobre Salvador de Madariaga, sobre o Vaticano, e antes tamén, e ademais moitas veces, pois eso, en colaboración, facendo equipa, con Xosé Ramón Quintana sobre a historia do nacionalismo, sobre o galeguismo, aínda antes sobre historia social, é dicir, é un historiador que enfocou temas diferentes, desde perspectivas diferentes e sempre con moito fundamento. E polo tanto, en fin, alguén que percorre continuo diferentes campos, e por iso é moi indicado para o asunto que aquí nos trae, que é falar da festa da Reconquista, e para analizalo, tanto en Lugo outro día como hoxe aquí, o que lle pedimos aos participantes, e agora presentarei a quen teño a miña dereita, Manuel Gago, é pois, que faga unha reflexión que no fondo é relativamente inédita, non? O sea, non é que teñan publicado algo sobre isto, ainda que poida que sí, ou sobre algo parecido, pero ao que se fai aquí desde a Academia é enfocar unhos asuntos, no sentido que se acaba de decir, para falar deles de forma xenuína, para facer unha reflexión por primeira vez, non? No caso de Manuel Gago, sempre chamamos Manuel Gago, don Manuel Gago, Mariño, eu sempre digo de onde é a xente, porque sempre me parece moi importante, e no caso del tamén, é de Palmeira, de Ribeira. E é doutor en Ciencias da Información pola Universidade de Santiago, é director de un portal moi coñecido, que é culturagalega.gal, divulgador científico e cultural do Consello de Cultura Galega, onde traballa, pero tamén é profesor asociado da Facultade de Ciencias de Comunicación da Universidade de Santiago. O seu blog, Capítulo Cero, é moi coñecido, é moi seguido. Nel fala de, tanto no portal como no blog, fala de todo isto que estamos aquí formulando. Bueno, tuvo moitos premios, non vou dicir todos os premios que tivo, e moitos máis que lle agardan, non? Como verán, ademais. É, digamos, un divulgador científico, un divulgador histórico de primeira magnitude. Bueno, tamén é moi recomendable o seu aspecto de blogueiro gastronómico, quer decir que nesa outra faceta que a todos nos gusta, e por certo, isto das festas, como xa descubrimos outro día en Lugo, ten moito que ver coas cheas, non? Con encherse, con comer. Sempre nacen unidas unhas e outras. Non sei no caso da Reconquista, pero sí en moitas de outras. Por lo tanto, desde ese punto de vista tamén seguramente vai ter moito que decir neste caso. É moi coñecido tamén como comisario de exposicións e, por lo tanto, un constructor de historia pública, que é do que aquí falamos tamén. Estas festas son unha historia pública, non só construída desde a sociedade, sino unha forma de historia para a sociedade e de historia pública, non académica, non? Bueno, entre as exposicións que fixo, a de Galicia un relato no mundo, eu creo que é das máis destacadas, pero hai moitas máis, incluída a última das cidades. Como digo, é un divulgador da investigación histórica de alto nivel, que non é o mismo que ser divulgador científico, que é outra cousa, nin estrictamente historiador, que tamén é outra cousa. Ele é un gran coñecedor e ten unha gran e vai adquirindo unha gran formación en historia, pero digamos o que fai brillantemente esta outra parte que encaixa perfectamente co que temos aquí, non? Pero logo tamén é un gran formulador de problemas, e o seu libro sobre o patrimonio cultural, Herdeiros pola Forza, foi unha especie de mazazo para obligar a reflexionar sobre o noso patrimonio e que facemos con el, non? Nese sentido, digamos,
Digo, porque isto de divulgador parece que ten un tono menor, e é todo o contrario, non? Eso é o que quero decir, precisamente. E, claro, además, como é un home do Renacemento, non podía faltar a ficción, non? E entre as novelas que ten, eu escollo unha, que é o Exército do Fume, que ten a virtude, xustamente, de convertir un coñecemento e a falta de coñecemento de algunhas cousas nunha ficción moi ben fundamentada, moi creíble. Non pretende ser novela histórica, me parece, pero é mellor que eso, normalmente. E como vedes, ten, tanto nun caso como noutro, ambos reúnen dotes diferentes, que tamén o queríamos buscar e tamén o queríamos atopar, puntos de vista que non son exactamente o mesmo, igual que ocorreu outro día en Lugo, para abordar estes dous asuntos, non? Así que farano con xeito e seguramente nos dous casos con retranca, que é o que pide unha aproximación crítica galaica ao asunto do pasado. Así que, cando queiras, Luís, é o teu turno. Moitas grazas, Tito. Bueno, pois tal e como se dixo aquí, este ciclo é a invención da tradición, pero no caso que agora nos ocupa da Festa da Reconquista, ao mellor a palabra invención é un pouco forte, porque a tradición non é inventada, pero si hai unha reinterpretación continua desa tradición. Entonces, máis que unha invención da tradición, habría unha interpretación ou reinterpretación desa tradición que é o que ahora aquí nos vai a ocupar. Decía Tito que todas as festas que escolleron eran festas cívicas. Bueno, pois esta en concreto non naceu sendo unha festa cívica, sino unha festa cívico-religiosa. Vale. De acordo, gracias. Pois decía entón que esta festa naceu sendo unha festa cívico-religiosa. A xente nova de Vigo, e ao mellor incluso a non tan nova, quizáis pensa que a procesión do Cristo de agosto e a festa da Reconquista son dous fenómenos diferentes, pero en realidade non o son. En realidade son a mesma cousa. O que pasa é que a evolución social, a evolución da nosa sociedade, a secularización crecente da nosa sociedade e o distanciamento temporal entre unha e a outra, pois leva a pensar que son cousas distintas. Puxen esta foto para que vexan como a cofradía do Cristo da Vitoria ten o claro, e fala de que o Cristo da Vitoria ten 200 anos de devoción. Empeza en 1810, en este caso acaba en 2010 porque a data da foto. Bueno, habría que decir que incluso vai máis alá, porque, claro, un pode pensar que se chama Cristo da Vitoria pola vitoria contra os franceses, pero non é verdad tampouco. Xa se chamaba así. Xa se chamaba o Cristo da Boa Vitoria antes de que acontecera o fenómeno da Reconquista. Pero, cando o 28 de marzo se van os franceses de Vigo, en principio non se fai unha celebración cívica importante, porque a guerra continuaba, e habrá que agardar a victoria en Ponte Sampaio, o 7 e 8 de xuño, para que o día 11 de xuño se celebre un Te Deum na colexiata, agora sí, para agradecer os triunfos, porque os franceses, despois de Ponte Sampaio, sí que se van definitivamente da zona, da contorna. O ano seguinte, o Concello decide votar para todos os siglos venideros igual festividade en acción de gracias al Todopoderoso, implorando a continuación de sus soberanos auxilios, a este efecto y para que pueda legitimarse igual solemnidad, estableciendo para ella y por día festivo el del 28 de marzo, de cada año como el de nuestra libertad, el que se ha de dedicar enteramente al culto divino y de la venerada efigie del Santísimo Cristo de la Vitoria,
con la función máis clásica que se recuerde. Isto está no libro de actas do Concello do 30 de marzo de 1810. Por lo tanto, esta é, digamos, a data da institucionalización oficial desta festa, que, como ven, é unha festa cívico-religiosa, unha festa que institui o municipio, o Concello de Vigo, pero dedicada enteramente a lo divino. E así foi como se decidiu que o primeiro domingo de Pascua de todos os anos se celebrase a misa conmemorativa e a procesión do Cristo. Pero claro, as inclemencias meteorolóxicas eran bastante frecuentes por esas datas. E entonces, en 1866, considerouse que para que viñera máis xente, e polo tanto vera máis negocio, era conveniente mover esa celebración. E moveuse para o primeiro domingo de xuño. Desde 1866, o primeiro domingo de xuño era cando se celebraba a misa e se facía a procesión. E, evidentemente, se facía a festa. Con gaitas, con romería, con bailes, etc. En 1883 considerouse que era mellor facer coincidir esa festa, esa procesión do Cristo, coas festas patronais. As festas patronais, como saben, son en agosto porque a patrona de Vigo non é San Roque, é a Virxen da Asunción, o 15 de agosto. E entonces, para facer coincidir as festas patronais e a festa do Cristo, e facer 15 días, digamos, de festa e de negocio, pois acordouse mover a celebración ao primeiro domingo do mes de agosto. Hai outras dúas datas porque teñen que ver con algo que o franquismo, nesa reinterpretación de que falábamos antes, tivo a ben facer, que foi que en 1957 concedeulle honores de capitán xeneral ao Cristo da Vitoria. E o ano seguinte, en 1958, impúxoselle a faixa de capitán xeneral, co cal, digamos, se lle daba unha identificación co réximen moito maior da que tiña naquel momento. Hoxe en día, sigue habendo a procesión do Cristo, sigue sendo un acto non tan multitudinario como era fai unhas décadas atrás, pero evidentemente con moitísima xente, e a festa da Reconquista sigue polo seu camiño. Non obstante, aínda que hoxe nas festas da Reconquista non hai, que eu sepa, así unha mención especial a isto, nas primeiras edicións, cando se facían os primeiros anos de representación teatral, de teatralización da Reconquista, acabábase na colexiata. Quero dicir que ese vencello entre unha cousa e outra, nos primeiros anos xa desta fase de festa teatralizada, aínda se mantivo. Pero, amén desta circunstancia religiosa, a festa da Reconquista tamén supón un fito do que pódese decir que desde 1928, desde a publicación do famoso Tratado de Viguismo, se pode chamar así, ese patriotismo local, ese viguismo, que arrinca tamén, en boa medida daqui, porque o 1 de marzo de 1810 o Consello de Cámara decidiu, en recompensa polo acontecido ano antes, pola reconquista da cidade, concederlle á vila de Vigo o título de cidade. Hoxe en día, isto nos parece, que máis dá, pero naquel contexto, que ainda era o antigo réximen, había un abismo entre ser vila e ser cidade. Históricamente, as cidades tiñan voto en Cortes, ainda que no caso das galegas, pois xa sabemos que ese voto estaba transferido e logo hubo que compralo xenerosamente para recuperalo, pero as 7 cidades que constituían a Xunta do Reino de Galicia, que tiñan voto nesta Xunta, tiñano porque eran cidades.
as que non tiñan esa condición non tiñan voto. A partir de 1810, Vigo ten esta condición, aínda que en realidade a cousa non foi tan sinxela, porque Tui, que era a cidade que tiña esta contorna como parte da súa xurisdicción, dixo, bueno, hasta aquí podemos chegar. E non recoñeceu isto, e tuvo que o Fernando VII, o 22 de novembro de 1819, volver a confirmar que efectivamente Vigo era cidade, xa non era vila. E puxenlles aí esa foto que a foto que ten a documentación que se conserva no Arquivo Municipal de Vigo sobre todo o expediente da concesión do título inicial, da confirmación e do cumplimento do mismo. Aínda que todos os anos había festa da Reconquista, hai que agardar a restauración para que, digamos, esta festa da Reconquista, ademais de ser festa, teña unha significación, unha interpretación histórica. Como saben, na restauración, toda España intenta renacionalizarse. Recorden que terminan as guerras carlistas, parece que se asenta que xa non hai fronteiras internas, nin aduanas internas, como había cos fueros vascos, etc., etc., e, polo tanto, nese intento de renacionalización, o 2 de maio pasa a ser a festa nacional. Non era o 12 de outubro, era o 2 de maio. E esta é a portada do Faro de Vigo do 3 de xuño, porque recorden que era o primeiro domingo de xuño cando se celebraba a procesión. Pois o 3 de xuño de 1978 a portada fala, Faro de Vigo en el glorioso aniversario de la reconquista desta plaza en 1809. Y entonces dice, en Madrid esa aureola se llama 2 de mayo, en Vigo, Cristo de la Victoria. Entonces, digamos que Vigo colócase no mapa. Colócase no mapa porque se os de Madrid teñen un 2 de maio, aquí temos un Cristo da Victoria. Fíxese que non se fala da Reconquista, fálase un Cristo de la Victoria. E Faro de Vigo era, digamos, o periódico conservador e La Concordia era o periódico liberal. E en La Concordia, o 4 de xuño, tamén domingo, tamén día da Reconquista, de 1878, dícese o seguinte: hai coincidencias que non se las explica a nadie, por mucho que se discurra. Una de estas fue la de que, mientras los boteros saludaban desde el muelle la salida de los franceses de nuestro puerto en marzo de 1809, por lo tanto, a teatralización que se fai agora xa se facía en 1878, el ruido de las dinamitas llamaba a los franceses de 1878 que abordaban a nuestra ría en la fragata Escuela Flora. Y no era la Flora sola, que a poco rato entraba también, a todo vapor, el yacht de recreo San Miguel, a cuyo bordo venía Mr. Julio Verne. Compaginen ustedes las peripecias de la vida y díganme el efecto del cuadro que sería Vigo. Engalanada como de fiesta al fin por su reconquista del poder de los franceses, y el que presentaba un buque de esta nación saludando a la plaza en premio del cariño que se profesa en España y Francia. Bueno, esto que se aconteció en 1878 volve a acontecer ahora, porque non hai que esquecer que en 1996 se lle concedeu a medalla de ouro da cidade de Vigo a o que entonces era Citroën e agora se chama Stellantis. Vamos cos centenarios, porque os centenarios sempre sirven para conmemorar, para rememorar, para reinterpretar. E, claro, como
as cousas públicas son de palacio e van despacio, pois o propio 28 de marzo de 1809 colocouse esta placa que poden ver á esquerda, que pon a la memoria de los héroes, bueno, non sei se aquí será a dereita, aquí é, bueno, a la memoria de los héroes que en 28 de marzo de 1809 reconquistaron esta plaza del poder de Napoleón Bonaparte. Non se fala de franceses, fala de Napoleón Bonaparte porque é un personaxe que lle dá máis empaque o feito. O que me importa sinalar é que nesta placa os héroes son un colectivo, non hai unha individualización deses héroes. Pero nesa mesma data acordouse erguer unha estatua conmemorativa deste feito. O que pasa é que hubo que agardar hasta 1947 para que tal estatua fora inaugurada. E nesa estatua, aínda hoxe, tamén hai unha placa por a parte de atrás. E tamén empeza dicindo a los héroes de la Reconquista de Vigo. Solo que ora, esos héroes son Abad de Valladares, Carolo, marinero del Berbés, Cachamuiña, Pablo Morillo, Cayetano de Limia, Tenreiro Montenegro, portugués Teniente Almeida e demás combatientes por la libertad de la patria. Como ven, pasamos dunhos heróis colectivos a unhos heróis perfectamente individualizados e sinalados en 1947. Pero esta estatuaria, en realidad, comezou un pouco antes deste primeiro centenario, porque esa estatua que temos aquí na Plaza da Princesa, que, por certo, eu creo que Vigo debe ser a cidade máis monárquica, desde logo de Galicia, sí, e non sei se de España. Porque non só temos unha Praza da Princesa e unha Rúa do Príncipe, que é a rúa principal, e un paseo de Alfonso, sino que hasta temos unha Praza do Rei. Mientras que en outros lugares a Plaza do Concello chamase Plaza Maior, aquí é a Praza do Rei, temos Praza do Rei, Praza da Princesa, Príncipe, Paseo, e non debe quedar, bueno, o actual ainda non ten... Ademais, como se lle chama Princesa, Príncipe, Rei, non hai que molestarse en poñerlle nome, porque sirve para calquer época. Bueno, pois, ese monumento que ven aí, que ten un castelo, que é o castelo que simboliza o escudo da cidade, John Ancelote arriba, que a xente chamaba a estatua de Ancelote, é a primeira estatua que se fai para homenaxear o feito da Reconquista. Pero a do centenario, ainda que se inaugura 50 anos despois casi, é esta que ven despois, que ten aí esas bandeiras de Francia, de Portugal, de España, de Vigo e de Galicia, da Unión Europea, que ten como figura central a Morillo. Porque no primeiro centenario, Morillo é a figura central, claro. Víamos que lle poñían Reconquista esta plaza en poder de Napoleón Bonaparte. Morillo era un personaxe coñecido, capitán xeneral, protagonista das guerras da independencia americana, quer decir, era un personaxe de postín. Non foi alguén que pasou por aí e ninguén se acordaba del. Non, Pablo Morillo tiña unha significación incluso na restauración do absolutismo de Fernando VII despois do tirano liberal. Quer dizer, que era un personaxe de empaque. E, polo tanto, preside esa celebración. Pero quen tomou a iniciativa non foi o Concello, foi a sociedade civil, foi a Asociación Popular de Vigo, unha asociación que creada entonces en 1809 no momento do centenario, que tamén decidiu crear esta medalla. Esa medalla que ven aí é a medalla do centenario, que ten o famoso suposto Carolo intentando derrubar a Porta da Gamboa. E hai un Real Decreto do 2 de xuño de 1914 que no primeiro artículo dice: se declara con decoración oficial la medalla conmemorativa de la reconquista de la fiel, leal y valerosa ciudad de Vigo, creada por la Asociación Popular de dicha ciudad y acuñada a 3 centímetros de diámetro en oro, plata o bronce.
Artículo 2. Esta condecoración será otorgada a los descendientes de los caudillos de aquellas jornadas y a cuantos hayan colaborado en algún momento a la conmemoración de las mismas, concediéndola el presidente del Consejo de Ministros a propuesta de la Asociación Popular de Vigo. Como ven, o protagonismo da sociedade civil na festa xa ven de vello. Claro, o contraste entre esta primeira estatua do centenario e esta do bicentenario é bastante evidente. O protagonista desta primeira é o xeneral Morillo, que preside o monumento. O protagonista da segunda, aínda que recrea o escudo de Vigo, este sería o castelo, esta sería a oliveira e esta a coroa, en realidade, das polas de cada oliva está o nome das parroquias de Vigo. É dicir, pásase de ser Morillo quen preside a primeira do centenario as parroquias de Vigo, é dicir, o pobo quen preside a segunda. Pero o contraste tamén é importante, porque esta está ubicada nun pedestal cunha zona xardinada, peatonalizada, na Praza de Independencia. Esta outra está ubicada no medio dunha intersección de rúas bastante frecuentadas, como son a Rúa Venezuela e a que sube para o Castro, é inhóspita, agresiva. Pasa o mesmo que a primeira. Os veteranos saberán que esta estatua non estaba aí cando se inaugurou, estaba na Praza de España. E baixouse da Praza de España ao lugar... Praza de Independencia, por certo, non se chama Praza de Reconquista. O lógico sería que fora a Praza de Reconquista, pero, de novo, o viguismo ten unha parte local, pero, como dixaba el caballero, é planetario. E, polo tanto, claro, Praza de Reconquista sería unha cuestión local. Praza de Independencia, pois, colócanos de novo no mapa. Eu creo que esta, en algún momento, habría que sacala de aí. E como tamén é unha oliveira, faría un diálogo perfecto coa oliveira, símbolo da cidade, e dado que ahora se vai a peatonalizar o paseo cun túnel por debaixo, pois eu creo que unha ubicación aí podería, ese diálogo entre a naturaleza e a creación humana podría ter certo xogo. Nos tempos da República, a Festa da Reconquista ten outros matices. Empezando porque, como ven aí en 1932, o cronista oficial da vila, que entonces se chamaba Avelino Rodríguez Elías, autor dun libriño sobre a Reconquista de Vigo, dice, neste artigo que ven aí, Los bandos de la alcaldía, este año el ayuntamiento se desentendió en absoluto de las fiestas conmemorativas de la Reconquista de Vigo. Tanto se desentendeu que nin tan siquiera foi a procesión. E claro, isto, o ano anterior, no 31 xa non foi a procesión. E isto creou unha certa tensión e fixo que, de novo, a sociedade civil, a través do Centro de Hijos de Vigo, que era non unha asociación recreativa ni cultural, os seus estatutos decían que non era nada deso. Non decían o que eran, pero decían o que non eran. Era un grupo, en realidad, un grupo de presión no que estaba prácticamente toda a dereita viguesa, porque estaba figuras fundamentales do Partido Radical, estaba Avelino Rodríguez Elías, estaba Jaime Solá, estaban xentes do que logo sería a CEDA, incluso xentes de Falanxe. De feito, este Centro de Hijos de Vigo seguirá organizando a festa na época do franquismo, pero na primeira xunta tamén estaba Manuel Gómez Román, por entonces figura destacada do Partido Comunista. Por tanto, quero dicir que era unha aglomeración de xente importante do Vigo de entonces, e en 1932 este Centro de Hijos de Vigo fai tres cousas. Primeiro, recuperar os restos de Cachamuiña que estaban enterrados no seu solar local, perdón, no seu solar patrio de Pereiro de Aguiar, se non recordo mal, con permisos, evidentemente, dos bispos correspondentes de Ourense de Tui, e tráenos nunha procesión de coches desde Pereiro de Aguiar ata
Vigo para enterralo en Pereiró. O Concello pagou o monumento funerario que aínda hoxe está no cementerio de Pereiró. Por lo tanto, Morillo perde protagonismo e Cachamuiña, estamos na época en que hai que pular polo propio, el regionalismo sano e bien entendido, entonces Cachamuiña era unha persona moito máis acaída que Morillo. A segunda cousa que fan é aquí, aí abaixo, na Plaza de Almeida, a Plaza de Almeida, en honor do teniente Almeida, que se chama así desde 1894, colocas unha placa, este centro de Hijo de Vigo, no ano 32, coloca unha placa para recordar que este tenente foi un dos protagonistas da Reconquista. E hoxe, como saben, o edificio no que está a placa é o Instituto Camões. E a terceira cousa que fan é, na Oliveira, colocarlle unha versa que ainda hoxe ten. Esa versa que hoxe ten se colocou tamén en agosto de 1932. Cachamuiña, a Oliveira e Almeida, Portugal. A Oliveira non é unha anécdota, porque todos os anos, a partir de entonces, ademais de colocar as coroas naquela placa que está ahora na casa da Marquesa de Valladares, aquí abaixo, frente ao que era a Porta da Gamboa, ademais de colocarlle ali unha coroa conmemorativa, íbase sempre en peregrinación ata o que entonces se chamaba o Paseo de Franco. Paseo de Franco, que é actual Paseo de Alfonso, xa non se sabe se 12 ou 13, Paseo de Alfonso, e que antes era Paseo de Alfonso, pero ante a República ese paseo chamábase o Paseo de Franco. Vale? Non ten nada que ver con Franco, pero chamábase así. Ao mesmo tempo, 2 anos despois, en 1934, celebrouse aquí a Semana Hispano-Portuguesa. Foi unha semana hispano-portuguesa na que se trouxe unha exposición colonial e hubo toda unha serie de actos de irmañamento entre hispanos e lusos, que diría o Ollomol, e, bueno, ese ano a semana celebrouse durante a Semana da Reconquista, é dicir, o 26, 27, 28, 29, 30 e 31 de marzo. Nos tempos da ditadura, bueno, fíxense como en 1939, o 28 de marzo, aínda non acabara oficialmente a guerra, hai un artigo que pon aí Los héroes de Vigo, firmado por Enrique Lagasca, e nese artigo dícese: era el ideal, bueno, empezase dicindo que a Reconquista fixeron a 300 paisanos voluntarios e 42 de tropa, mandados todos por Cachamuiña. Tanto, Morillo desapareceu de novo. Volve a ser Cachamuiña, e fíxense como se fai moito fincapé en que máis que militares eran paisanos. E dice: era el ideal de España el que inspiraba el soberano esfuerzo que tan rotundo éxito alcanzó. Eran los principios de religión y patria. Al cabo de 130 años, el mismo altísimo y depurado ideal inflamó las almas cuando hordas extranjeras hollaron el solar nacional. Eso en 1939. Pero 20 anos despois, en 1959, fíxense como cambian as cousas. Hai un dibuixo aí, supoño que ven, ese dibuixo é o de María da Aurora, porque o protagonista desta primeira páxina do Faro de 1959 é esta moza que, como ven no dibuixo, lle tira o pote do caldo á cara do francés cando este soldado francés intenta violentala. E entonces faise toda unha glosa desta María da Aurora como protagonista desta Reconquista. É curioso, este protagonismo feminino en 1959, pero o que me interesa destacar é que, se fixe nesa primeira páxina, fálase de el presente e el futuro nesta ciudad, intelectual, e entonces hai unha entrevista con un magistrado xuíz, industrial con un enxeñeiro e urbanística con un arquitecto. Porque, desde agora, o que importa da Reconquista, máis que a expulsión dos franceses, é considerar a Reconquista como un recordatorio de que hai que pular por o progreso de Vigo.
que hai que pular porque Vigo sea unha cidade dunha enorme importancia futura. Os tempos da transición. En 1980 foi a primeira vez que coincidiu a Reconquista cun Concello Democrático, porque no 79 aínda estábamos nas eleccións, que foron en abril do 79. En 80 hai un bando que ven aí abaixo, bueno, máis que un bando, un aviso, Festas da Reconquista de Vigo, Festival no Centro Deportivo Municipal. E destaquei esta frase co galego de entonces: ofrecemento da Corporación Municipal ao pobo vigués, que foi o que singularmente destacouse naquela gloriosa data da Reconquista e sigue a pular por Vigo. Tanto o primeiro goberno democrático, o primeiro Concello Democrático, volve a colocar o pobo como o grande protagonista. E ese goberno democrático, que seguiu estando presidido por Manuel Soto desde o 79 hasta o 91, creou en 1986 os Premios Reconquista. Unhos premios moi efímeros, porque ao ano seguinte cambiaron de nome e pasaron a chamarse Vigueses Distinguidos. E agora concédese o premio Vigueses Distinguidos desde 1977 e a medalla de ouro da cidade de Vigo, o mesmo día. O que pasa é que a medalla de ouro da cidade de Vigo creouse en 1936 e o primeiro beneficiario foi Felipe Sánchez, foi o militar que conseguiu parar aquí a resistencia obreira e facer triunfar o golpe. E desde 1936 sigue concedendo a medalla de ouro da cidade, que agora se engloba dentro destas honores dos vigueses distinguidos desde 1987. Bueno, e chegamos á festa. A protohistoria da festa, como o primeiro cartel que ven pon aí Reconquista 94. Unha vez había a muralla, porque o goberno que entonces presidía Carlos Príncipe, dentro dun contexto europeo de recuperación dos cascos históricos, considerou que tamén era o momento de recuperar o casco histórico de Vigo. E claro, para recuperar o casco histórico de Vigo, primeiro había que delimitalo. E, polo tanto, empezou a intentar reconstruir por onde pasaba a muralla. Pero se dice neste cartel que hai verbena e música popular no casco vello, sinalización do recorrido histórico da muralla e reconstrucción figurada das antiguas murallas de Vigo. Isto foi en 1994. En 1995, para financiar esta recuperación que se quería facer do casco vello, presentouse un proxecto ao Programa Urban da Unión Europea e foi un proxecto gañador. E Vigo disfrutou do Programa Urban, igual que despois Ourense e despois Ferrol, desde o 95 ao 99. E ese Programa Urban tiña dentro das súas condicións que non só había que recuperar a arquitectura, había que dinamizar culturalmente esa zona que se quería rehabilitar. E nese contexto de dinamización cultural é cando a Asociación Veciñal do Casco Vello, xunto co Plan Comunitario do Casco Vello, comezan a teatralizar a festa. E a primeira vez que se fai en 1997, con ese cartel que ven a Reconquista de Vigo, representación teatral no Casco Vello, o domingo 6 de abril, ás 12 da mañán, a reconquistar Vigo. Bueno, pois estas primeiras edicións teñen unha característica, e é que tiñan un narrador. Tiñan un narrador que iba contando o que iba acontecendo. Os figurantes non falaban. Os figurantes facían unha representación e era o narrador que era o cego Casimiro. O nome máis apropiado para un cego, claro. Este cego iba narrando. Como digo, aquela sociedade civil que vimos na Asociación Popular de Vigo, no Centro de Hijos de Vigo, ahora recolle de novo testemunha neste
a Asociación Cultural e Veciñal de Vigo, pero tamén participan institucións locais, e non se ve moi ben, pero aquí debaixo, na segunda edición, na do 98, hai a ver se podo marcar, espérate que me fun, están o icono do programa Urban, é a bandeira da Unión Europea porque é a que paga, o icono da Xunta, o do Concello de Vigo, a Cámara de Comercio, é dicir, hai toda unha serie de institucións locais e europeas que están detrás do financiamento destas primeiras edicións. Tamén me interesa ver como aquí hai esa confraternización que víamos en 1878 con Julio Verne, a Flora e tal. Aquí vemos o soldado francés e a moza galega que, como Núñez de Seixas e Amorín teñen nun artigo que publicaron como motivo do centenario, do bicentenario, eles recordan que a colección Os Bolechas ten un número dedicado á Reconquista, e nese número hai unha moza galega que acaba casando cun soldado francés que evidentemente se nacionaliza vigués antes de casar. Bueno, cambio de século, e en 2000 por primeira vez hai un goberno nacionalista que é o que ten Pérez Castrillo, de alcalde de Vigo, e claro, o cartel, interésame resaltar que nese cartel hai unha bandeira de Galicia así un pouco subrepticia, pero se ven ese fondo final, está o blanco e o azul, incluso esa machada, pois casi que pode sinalar unha estrela, pero sin botar tanta imaginación, o que me interesa destacar é como aquí non se disfraza tampouco a xente, vístete de época e participa, feira tradicional, representación teatral, baile, etc. E en 2004, de novo se recupera a vinculación con Portugal, porque nese ano a Festa da Reconquista ten de novo ven unha serie de asociacións portuguesas, hai unha exposición de artesanía portuguesa que se fai coincidir con esta festa, recordando o que se fixera xustamente en 1934. 70 anos antes. Bueno, claro, a festa ahora xa non só é festa local, é unha festa que intenta ampliar marcos, romper marcos. En esa festa consigue ser festa de interés turístico galego en 2013, pero antes puxenlle esa de 2009 porque, a pesar de que o alcalde era Abel Caballero, era entonces o bipartito, e se fixen aí debaixo pon tenencia de alcaldía, porque as cousas que facía o bloque eran da tenencia de alcaldía e as que facía o PSOE eran da alcaldía. E aquí de novo a bandeira galega, poñerlle importancia ás bandeiras, porque se fixen en 2009 está a bandeira galega por detrás e en 2013 está a bandeira de Vigo. E claro, en 2020 pasa de ser festa de interés turístico galego a festa de interés turístico nacional. E de novo as bandeiras, a bandeira de Vigo na do 2000 e a última, a deste ano, a de Francia e a de Vigo. É dicir, non son inocentes ninguna delas. Concluindo, para rematar, pasamos dun Tedeum a unha festa cívica. Xa non é unha festa religiosa, é unha festa cívica. Pasamos das glorias nacionais que se cantaban na Restauración a unha exaltación do viguismo, aínda que, curiosamente, o acto institucional da Coroa síguese facendo na estatua do primeiro centenario e síguese facendo na Praza de Independencia. Pero, claro, aquí tamén hai olvidados pola tradición, porque que foi dos condes de Vigo? Porque aquel tenreiro montenegro que víamos que si aparece na placa, concedeuse o título de conde de Vigo en 1819 porque, en teoría, el foi o primeiro que axuntou xente para cercar a cidade e sitiala. Por certo, que se fala de viguismo e se ignora que na Reconquista participaron moitas xentes que non eran de Vigo, eran da contorna. Eran da contorna, os que sitiaron e entraron con Carolo eran da contorna, non só eran de Vigo. Os de Vigo estaban dentro.
Que foi da Peninsular War? Porque, claro, falase de guerra de independencia, pero a guerra de independencia, de novo, é unha invención, porque, en realidad, a guerra foi a guerra peninsular. Digo isto porque durante todo o século XIX os ingleses prácticamente non aparecen nunca. As dúas fragatas inglesas que había aí e que foron fundamentais para o triunfo final aparecen moi de pasada, unha cousa así, estaban por aí, pero eles non foron importantes. E aínda hoxe na representación os ingleses parece que esta é unha invención dunha tradición, realmente. E por último, desde Vigo para Europa, claro, porque hai que recordar non só este programa Urban do que falei antes, sino que, para rematar xa, creo que foi Carolo, pero non estou seguro, unha das figurantes centrais da representación deste ano foi a directora da Axencia de Pesca da Unión Europea en Vigo, unha irlandesa, que tivo ben sumarse á festa e representar a un dos personaxes centrais desta festa de Reconquista. E hasta aquí. Bueno, pois Manolo Gago xa foi presentado. Vou me cambiar para ali. Espera. Prefieres, sí, Sí. Está razón. Intercambiar, por si queres. Así que agora nos falará da romería das Torres de Oeste, que tamén sobre eso hai de Oeste ou do Oeste, que vikinga normanda, os hombres eran mulleres do norte. Pero él nos vai contar todo eso en detalle. Como é especialmente experto nestas cousas, leva máis tempo. Claro, se poñen en pantalla completa. PowerPoint calquera xa está, pero él non. Eso é pantalla completa que non... Temos que non pantalla completa. Sí, pero está. Bueno, pois, moi boa tarde. Para min é un placer estar hoxe pola tarde aquí. En primeiro lugar, darlle pois as grazas ao profesor Villares e á sección de Historia da Real Academia Galega por non só por convidarme, senón sobre todo por organizar esta xornada que é moi interesante porque desde que vin o programa e tamén estiven vendo as anteriores, a selección nos permite ver 4 festas que realmente contan 4 cousas moi diferentes, 4 cousas moi distintas. Nos permite ver o poder que teñen estas festas para, de alguma forma, comprender mellor a nosa sociedade. Eu vou falar sobre a romería vikinga, a famosa romería vikinga das Torres de Oeste. Bueno, vou abordar unha serie de cousas, de conceptos relativos un pouco a súa creación, a súa evolución. Tamén vamos a falar un poquinho do contexto previamente para entender, veremos algunha pincelada histórica para entender ben o que vai suceder, algo de historiografía. Casualmente esta semana pois inaugurouse en Vigo unha exposición sobre os vikingos en Galicia que está no Museo do Mar, que é unha especie de spin-off dunha exposición, da exposición Unha vida vikinga que se fixo na Cidade de Cultura en 2024, comisariada por Irene García Losquiño, e, digamos, o que hai en Vigo é unha especie de explotación orientada, digamos, aos vikingos en Galicia, non? Ten un tema harto complicado. Entón, convidolles, se queren, se teñen interés neste tema, a visitar a exposición. No catálogo da exposición hai un texto meu, un capítulo meu, sobre isto da romería vikinga e os vikingos, o papel dos vikingos un pouco na cultura galega contemporánea, que poden consultar e no que basicamente estarán moitas das cousas das que falo aquí. Imos falar entón da romería. Eu outro día dicille a Tito que de alguna forma a miña forma de pensar sobre estas cousas veu dada por él, por algunhas cousas que lle vin, entonces penso un pouco, a veces me fago preguntas como él se fai de maneira moi brillante, e a min desde aquel intento facelo, non? Entón, propóñolles para empezar unha pregunta bastante curiosa e moi interesante, ademais, se contrastamos coa Reconquista de Vigo, non? Se agora ustedes van a Google e buscan romaría vikinga, escollen as imaxes de Google,
van a topar un montón de imaxes de xente vociferante vindo en barco, moita xente desembarcando, berrando, moitos deles pois bebendo viño e poñendo caras curiosas, vestidos, vestidos, digamos, a maneira na que interpretan un pouco os vestidos vikingos, non? Pero o primeiro que se che queda na cabeza cando ves, sobre todo se te interesa este tema das festas de recreación histórica, ou se pensamos, por exemplo, na Reconquista de Vigo, é algo bastante curioso, que o primeiro que te preguntas é onde están os defensores? Porque estamos vendo unha representación teatral, é dicir, hai un desembarco, pero faltan os galegos que estaban ali, onde están? Entón, empezas a buscar máis, logo vamos a ver, pero non atopas os defensores por ningún sitio. Os vikingos chegan ali ás Torres do Oeste, en teoría, unha posición, logo falaremos sobre isto, defensiva, contra eles e non defende ninguén. É dicir, pasa, e van directamente ao lounge do viño, dos mesillóns, é dicir, sen ningún tipo de defensa, cousa que é moi curiosa e que moitas festas de recreación histórica en Europa non é así, non? É dicir, hai dous bandos. Hai o bando vencedor, o bando vencido, e ademais, bueno, logo vamos a ver, pero en Galicia é que faltan os vencedores, que é ainda máis sorprendente, non? Entón, é unha pregunta moi interesante que de alguma forma nos vai levar ao redor de toda esta presentación a partir de aquí, non? Quero recuperar unha idea que do crítico cinematográfico alemán Rudiger Schusting, que fixo un par de películas fantásticas sobre o cine da República de Weimar e o cine do nazismo. Son dúas películas nas que el analiza o que se conta nesas dúas películas e se fai unha pregunta que é fantástica, que eu creo que é moi interesante para aplicar cando abordamos este tipo de cousas. Que conta o cine de nós que nós non sabemos? Eu creo que é unha pregunta que se pode trasladar moitas veces tamén a estas festas, non? Que contan estas festas de nós que nós non sabemos, que nos axudan a ver. Entón, bueno, vamos a ir a intentar entender un pouquiño todo este fascinante proceso. Primeiro, tres ou catro notas históricas que nos van a axudar a entender bastante ben ou a entender un poquinho o proceso que vai existir. O primeiro, alrededor da presencia escandinava en Galicia. Vamos a chamar de presencia escandinava porque hai realmente dúas fases de presencia frente ao que moita xente pensa. Os primeiros contactos documentados que se producen no ano 844. É dicir, a primeira vez que chegan os vikingos a un sitio sempre se sabe, igual que se sabe perfectamente cando chegan a Lindisfarne, que é o primeiro contacto que teñen ca Europa cristiana. Pois aquí sabemos onde chegan e sabemos que sucede. E sabemos que chegan ao Faro Precantium, é dicir, que chegan á zona da Coruña, a zona de onde está o Faro Precantium, é dicir, o nome da Torre de Hércules na altura, e que son derrotados polo rei Ramiro, queimanlles 40 naves, e siguen camiño do sur. Moi posiblemente despois saquean Lisboa. Siguen camiño do sur, é dicir, non se asentan aí, non? A partir de aí, pois, vamos a ter diferentes referencias documentais, tanto en diferentes tipos de fontes que nos van a falar desa presenza vikinga, a veces de maneira máis puntual, e outras veces de maneira máis estable, é dicir, pasan anos aquí hasta que son expulsados, non? E esa primeira fase. Despois hai unha segunda fase moito menos coñecida, pero non menos interesante, que corresponde un poquinho á fase tardía, ao século XI, sobre todo, que son cando os vikingos acaban de cristianizar, siguen circulando, van camiño do Mediterráneo, e xa teñen misións que se van entre a cruzada e o saqueo, etc., e van facer invernadas aquí, vamos a coñeceras polas sagas vikingas, van a ser moi interesantes porque nos axudan a entender moitas outras voces, porque isto é clave. Eso primeiro, logo vamos a ver un detalle máis, e o segundo este lugar, as Torres de Oeste, que un espacio, isto é moi interesante tamén entendelo, porque as Torres de Oeste hai que velas como un monumento en día moi diacrónico. Polo que sabemos pola investigación, estamos falando dun espazo que era moi importante xa antes da existencia dunha fortificación medieval. Está localizado un nivel da Idade do Ferro, de finais da Idade do Ferro, no que se detecta este espazo e máis outro que foi localizado hai 10 anos un poquinho máis ao norte do río Ulla, xa no concello de Valga, un espacio no que se detecta un volume moi grande de comercio co Mediterráneo, das últimas fases comerciais co Mediterráneo, eses lugares. Entonces, tanto a illa, o mercado dos Mouros, curiosamente, como se chama en Valga, como as Torres de Oeste,
van a ter un montón de material, é dicir, nos niveis máis antigos teñen un montón de material de interacción con outros espacios. É dicir, funciona como unha especie de nodos de interface coa Calaique da Segunda Idade do Ferro e os inicios da época romana. Despois, hai unha fase moi misteriosa que parece corresponder ao mundo tardoantigo, século VI, século VII, e é moi curiosa porque, de feito, provocou a asistencia da Guardia Civil. Porque cando se estaba excavando aquí, estamos falando dos anos 60, cando se estaba excavando nesta zona, pois debaixo da muralla do recinto interior das Torres do Oeste aparece unha necrópole con todos os mortos ali plantados. E o primeiro que pensaron os veciños e o propio excavador, que Balín, o primeiro que pensaron era que eran mortos da Guerra Civil. Porque estaban, aparte, estaban nun estado de conservación espectacular. Hai fotos. Entón, tivo que ir a Guardia Civil, etcétera, etcétera. O caso que sabemos que son tardoantigos, fase século VI, século VII, e que está por debaixo da muralla construída aquí. Non está nada mal, por un motivo que, digamos, a narrativa das Torres do Oeste empeza sempre despois. Empeza con que foron construídas na época de Cresconio, é dicir, no século XI, foron construídas en teoría para os ataques contra os vikingos, etcétera, etcétera, pero as datas non coinciden. Na época de Cresconio, bueno, é dicir, posterior, non coinciden moi ben as datas coas datas que sabemos dos ataques vikingos, son un poquinho posteriores. Entonces, hai certas dudas, e sobre todo, simplemente como tema de curiosidade, esta é a peza arqueolóxica que dá lugar a unhas enormes polémicas e que está no centro de toda esta hallada, que é unha famosa cruz patada que se conserva no Museo de Pontevedra e que poden ver aquí en Vigo, está na exposición, foi localizada nas Torres do Oeste e por cronoloxía corresponde á época de Afonso III. É dicir, os primeiros supostos, primeiros tempos da monarquía do Oviedo. Non corresponden as datas, en teoría a monarquía do Oviedo está intervindo nesta zona de Galicia pois despois. Entonces, non me vou meter aquí en este tema, pero para que saiban a idea de que estamos falando dun espazo que concentra moitísimos significados. Por exemplo, as Torres do Oeste foron moitas veces interpretadas como lugar no que estaría as Turris Augusti, a Turri Augusti, é dicir, a torre triunfal construída tras as conquistas romanas e que sabemos que foi construída nun sitio próximo ao Sar, pero que nunca apareceu, un dos grandes misterios da arqueoloxía galega. Se supón que é un triunfo romano, é dicir, como hai outros, como la Turbí en Mónaco, que é da mesma época, nunca apareceu, non hai nin rastro del, non se sabe, pero sí que están as fontes, en 2 ou 3 fontes diferentes, Pomponio Mela, etc. E se pensaba que era este lugar. Así que este lugar concentra moitas cousas diferentes de gran valor simbólico para Galicia. Non en calquer lugar. Simplemente para entender que cando nace, vamos a entender que é o que se sabía dos vikingos cando nace a festa vikinga. De onde proceden? Nos os vikingos fomos sabendo deles co tempo, é dicir, unha persoa de 100 anos sabía moito menos sobre a presenza dos vikingos en Galicia que a que podemos saber hoxe. E iso por un motivo, porque tiñan acceso a moitísimas menos fontes. E isto clave, é dicir, desde a Idade Media, as primeiras fontes que as que se iban un pouco contando as xeracións posteriores, pois eran por un lado as crónicas reais, despois as narrativas eclesiásticas, é dicir, como a historia compostelana ou outras fontes, que describían un pouco os feitos, non? Na Idade Moderna se lle foron sumando algunhas crónicas aristocráticas que supostamente, e digo supostamente, recollían bellas tradicións, aínda falamos de algunha cousa destas, verdad? Bellas tradicións, sobre todo concentradas na zona de Chantada, arredor do papel heroico de algúns fidalgos galegos na loita contra os normandos, sobre todo no mundo de Castrocandaz, pero son lendas, sobre todo, non? E os vikingos aparecen aí, pois, nas primeiras historias galegas, é dicir, do século XVII, nas primeiras historias do reino, que son de fontes eclesiásticas, outra vez igual. En ese momento, pouco a pouco, se vai tendo información, pouco a pouco vai chegando información das historias producidas en Francia xa na historia un pouco máis moderna do século XIX, e despois chegamos ao pouco a pouco mundo actual, é dicir, a partir dos anos 60-70, no que empezan a aparecer moitas outras fontes, pero digamos que en 1960, que é onde empezamos a historia, o que se sabía sobre os vikingos procedía un rango moi limitado de fontes e dun rango moi controlado de fontes. É dicir, o que hoxe sabemos sobre elas é moito máis amplo. E poño un caso. O que hoxe sabemos sobre as fontes, cada unha delas nos conta un tipo de información diferente. As fontes reais, por exemplo, prestan moita atención á cronoloxía, á mobilidade de tropas e de reaccións dos reis contra os ataques vikingos, a organización da resistencia, etc. As fontes eclesiásticas se centran sempre en dúas cousas. Canto mal fixeron os vikingos a destrucción masiva que provocaron, ou ben que se portaron os bispos como líderes
Isto é fundamental en todo isto, e parcialmente, e case ao final, digamos, do período medieval, a idea do providencialismo, do castigo divino. É dicir, os vikingos como un castigo divino polo mal comportamento. Si consultamos as fontes nórdicas, que son relativamente abundantes para Galicia, que só coñecemos nos últimos períodos, o rango se abre moito máis. É moi interesante, porque vamos a ter mercenarismo, é dicir, traballo de mercenarios, vamos a ter, por suposto, historias de saqueo, pero vamos a ter historias de mercados de inverno, é dicir, de pactos e de acordos coa poboación local que non aparecen nas outras fontes, nin nas aristocráticas, nin nas reais, nin, por suposto, nas eclesiásticas, e aí aparecen, teremos aventuras, teremos alianzas cos locais. Se acudimos ás fontes dos paisanos que vemos a través da documentación conservada nos mosteiros de acordos e de foros e que é directo, nos falan moitísimo de secuestros, nos falan de asesinatos, de destrucción, pero, bueno, quizás de asesinatos non tanto, de secuestros temos bastante información. Se acudimos ás fontes musulmanas, que son importantes, temos tamén detalles de cronoloxía, de destruccións, pero despois temos outras cousas que non aparecen nas outras fontes, e que moitas veces son pouco consideradas. Por exemplo, hai unha fonte que nos fala de negociacións diplomáticas despois do ataque de 844, é dicir, un rei escandinavo manda a embaixadores a falar cito literalmente, co gobernante de Santiago. Este dato casi nunca aparece, é moi curioso que non aparece moitas veces, pero ese dato está aí. E despois temos as fontes históricas na Breza. Que ocorre? Que todo isto que ahora sabemos e que nos compón un mosaico con diferentes intereses e diferentes visións sobre a mesma época, pois a eles non se chegou. A eles, sobre todo, o que lles chegou, é dicir, nos anos 60, cando se conciba a festa, é a idea do liderado episcopal. É dicir, dos bispos como reconstructores do reino. É dicir, todo foi destruído, os bispos foron líderes e os bispos derrotaron de diferentes maneiras reais ou lendarias os vikingos. Por exemplo, San Rosendo, que co conde Gonzalo derrota directamente pois os vikingos, etc. De feito, no seu escudo en Celanova, aquí está esta espada que alude ao papel guerreiro de San Rosendo destruindo vikingos. Que pasa? Que sabemos polos diferentes expertos, por exemplo, don Manuel Díaz y Díaz ou outros expertos que traballaron sobre San Rosendo, que é moi pouco probable por datas que coincidirá con isto. É dicir, isto é unha elaboración moi posiblemente posterior. San Pedro de Mezonzo, que reconstrúe o arcebispado de Santiago despois da destrucción vikinga, ou San Gonzalo de Mondoñedo, que sempre se fala del como vinculado a isto dunha escuadra normanda, pero que en día sabemos que son os normandos, pero son os outros, que non son os vikingos. Son posiblemente, según os traballos que fixo Fernández Pacios, ubicou cronolóxicamente bastante ben a Gonzalo de Mondoñedo como un Gonzalo da familia Traba que coexiste no escenario no que os normandos acaban de tomar o poder en Inglaterra, no que aparece a conspiración de Diego Peláez contra os normandos. Bueno, pois Gonzalo está moi conectado con Diego Peláez, son estes normandos, pero despois, posteriormente, se convirten nos normandos vikingos, no milagro. E San Gonzalo rezando é capaz de provocar unha tormenta e rematar con eles. Esta visión, de alguna forma, predominante que vai haber na narrativa galega sobre os vikingos hasta ese momento. Os bispos líderes, que son os que se enfrentan. Que sucede? Que, aínda que está moi pouco investigado, isto empeza a cambiar no Resurdimento. É moi sintomático. Esta imaxe que ven aquí é unha das poucas imaxes do século XIX no que se recrea unha escena da historia galega. E vai ser unha imaxe que non se vai repetir hasta aí prácticamente 15 anos, que é unha escena de combate entre vikingos e galegos. Non aparece nun contexto galego, aparece nunha historia publicada en Barcelona. Este é o título, literalmente, da ilustración. Os normandos son derrotados nas costas de Galicia. É dicir, esta afirmación, como ven, non a vamos a encontrar prácticamente hasta aí 15 anos ou 20 anos, porque non nos gustaba nada que foran derrotados, por lo que se ve, nos últimos anos. É dicir, pero no Resurdimento, eles utilizan os vikingos desta maneira. Burguía ten unha frase moi bonita, fala de que son vencedores e vencidos. Que este rollo galego vamos a afirmar, pero utilizan moitos diferentes autores no Resurdimento, empregan os vikingos como unha metáfora do que son capaces de facer os galegos cando un invasor. Entón están os franceses, pero que antes dos franceses se utilizan ademais moito ese relato, xa derrotamos os vikingos. Que fomos capaces, o único pobo de Europa que foi capaz de botalos fora. É dicir, eso se di en varios artigos. E quizáis un dos máis interesantes é este texto de Pondal, moi pouco coñecido, porque é inédito e que recuperou Xosé Ferreiro,
que é fantástico, é un gran poema, Ferreiro di que prácticamente está rematado, aínda que está inédito, que se chama Terra Verde, no que é un poema que está acompañado con unha serie de apuntamentos que ten Pondal arredor dos vikingos. Pondal, para compoñer o poema, escribiu, foi tomando notas. Entón, Ferreiro contrastou esas notas coas datas e cos que aparecen nos textos os que puido consultar Pondal en Galicia, como os de Murguía, non corresponden ás datas. Non corresponden, é dicir, Pondal toma estes datos de outro lugar, demostra un gran coñecemento da cultura escandinava, que non sabemos moito máis del, o poema, a verdade, que está moi ben. Entonces, que conta o poema? Pois algo que non vai suceder despois. Isto vai cambiar todo despois. El conta, son os lostregos do Odín, nos os terribles snekker, son os vikings vagabundos, son os terribles berserker. Son os entendros, claro, estamos acostumbrados ao Pondal celta, pero aquí un Pondal que fala dos escandinavos. Son os errebundos varegues, os terribles normandos, do que tanto todo o mundo ten. Entón, a clave, un diría, porque se o aplicamos desde a vista que temos os sobre eso, diremos, vai falar maravillas dos vikingos. Pero non, miremos o que conta, di, que terra é esa que pola proa sergue? Non sei, padre, dixo un viking de Breogán a Terra Verde. Aquí temos o fito do celtismo aquí. Di, de Breogán, dixo Berserker, de Breogán a Terra Verde. Pilotos, virado o rumbo, virade ben o ponente. Nesa terra temerosa han caído para sempre, mas na celeste Valhalla, entre os dioses resplandecen, caeron Haimar, Olaf, Sterkoder, Harald o Valente, ben contrarias nosas armas, nos fuies a Terra Verde. Fuxamos de Breogán, fuxamos aquí a Terra Verde, pero falando con Ferreiro, pregunteille, a terra, dice, no, parece que se admite como participio tamén o a para o mesmo significado. Fuxamos da Terra Verde, non? Fuxamos da Terra Verde. É dicir, temos un relato que non se vai a volver a suceder en Galicia hasta moito tempo, moi propio do Resurdimento, no que os vikingos son rexeitados, fuxen temerosos da terra na que foron derrotados. Isto é un fenómeno moi curioso e moi interesante contrastalo coa posición dos versos celtistas de Pondal. Bueno, estamos aí. Vamos a entrar xa na romaría vikinga, que chama unha representación entre tempos e culturas, porque vamos a ver como se entrecruzan moitísimas variables en toda esta performance que é a romaría vikinga. Bueno, en primeiro lugar, simplemente para decir, é unha das festas máis relevantes de Galicia, ten a categoría de interés de interés turístico internacional desde 2002, moi recoñecida, é un pouco dos emblemas do verán galego en este momento, non? Vamos a movernos alrededor das tres fases perfectamente recoñecibles da romaría vikinga. Foi o antropólogo Manuel Vilar quen estableceu esta clasificación, que máis ou menos a que coincide co que os propios veciños, cando falas con eles, recoñecen esas tres etapas digamos, na propia evolución da romaría vikinga. A primeira, o Ateneo de Ullán, a segunda, a organizada por Cedonosa, logo explico un pouco máis o que é isto, e a terceira, pois, a do Concello de Catoira. Pero, ademais, son perfectamente recoñecibles cada unha delas, non? En primeiro, no nacemento, que é do 61 ao 64, cando o responsable da festa é o Ateneo de Ullán, logo falamos sobre el, se define esa temática. Pero en ese momento, aínda non hai o desembarco como tal. Si hai a temática e hai unha serie de actividades vinculadas á temática, pero aínda non temos desembarco. O desembarco vai chegar despois. A segunda fase é esa consolidación que cando se proxecta, se propulsa, cando se desenvolve a performatividade, digamos, do desembarco, de todo o que sucede, a forma na que se move polo río Ulla, un pouco de cronoloxía, e aparece, digamos, en ese momento, non? E aí cando se consolida a idea de romería. Non sabemos porque chamamos unha romería. E unha romería, unha clave que ten unha romería, é que as romerías, a diferencia de outras festas, como mellor poden cambiar, as romerías teñen que funcionar sempre igual. A romería ten un protocolo, é unha festa popular, pero sigue un ritual, sigue un paso, sigue unha sucesión. E a terceira fase, que é a do Concello, é a institucionalización, que ten dúas características. Por un lado, a intento de explotación turística a nivel internacional, e por outro lado, a búsqueda de legitimidade, que xa empeza antes, pero que se volve máis importante en ese momento, a búsqueda da precisión histórica, digamos, se posible. Bueno, imos empezar pola primeira, que é o Ateneo de Ullán. Nacemento. O Ateneo de Ullán é unha entidade cultural moi singular das Rías Baixas. O carácter das Rías Baixas é moi parecido, porque estes días, cando falei con varias persoas que son os fillos de alguna desta xente que está aí, como, por exemplo, César, que é fillo de Segundo Rodríguez, o taberneiro da cantina da estación de tren de Catoira, na que se reunía toda esta xente,
Cando che contan o que facían e todo isto, dices, esta xente das Rías Baixas. Era típico club de señores das Rías Baixas, pero que tiñan intereses culturais no momento no que o réxime empezaba a abrirse. Non vamos... E cando un mira un pouco a cronoloxía, digamos, a trayectoria de cada unha das persoas que está neste Ateneo, bueno, pois é moi interesante ver a procedencia política de cada un deles, de como chegan un pouco, onde estaba na República cada un deles, onde estaba na Primeira Guerra Civil. É moi interesante ver un pouco que se xunta aí. Pero digamos que o primeiro grupo é máis ou menos un grupo de xente inmediato, da zona inmediata, donde o que son as claves, como vamos a ver, van a ser Baldomero Isorna e Faustino Rei Romero, son as figuras fundamentais. En unha segunda fase, cando empezan a coller pulo, é cando reúnen a moita outra xente que é coñecida un pouco da cultura desa época, como pode ser Carlos García Ballón, Bouza Brei, Plácido Castro, Ferro Couselo ou incluso Camilo José Cela. Básicamente, é xente que queda para comer, para tomar uns viños ali, lle gusta falar, nun momento determinado empezan a facer conferencias no balneario de Catoira, empezan a crear unha pequena programación cultural, pois en ese momento van abrindo a partir de aí. E entón, aí onde surge. Estes son os dous presidentes do Ateneo de Ullán. A foto xa un pouco resume un pouco o espírito, que é un espírito bastante de cachondeo, é dicir, que teñen, e que hai que asumir este espírito como algo que anima todo este espacio, é dicir, sempre hai a componente de humor e o componente de cachondeo en todo o que fan. É moi relevante, non? Entonces, hai dúas figuras moi importantes, o da súa esquerda, Baldomero Isorna, abogado procurador en Madrid, persoa de orixes, digamos, máis complicados na época da guerra. E o da dereita é un personaxe moi singular, Faustino Rei Romero, un cura moi excéntrico, que digamos que misaba en Catoira porque, bueno, tivera un fillo e fora o bispo lle prohibira de quitar a parroquia, buscabas un pouco a vida. Era un personaxe bastante excéntrico, un creador cultural moi amigo dos seus amigos e con bastante cachondeo. E, como poden ver, aí teñen o estandarte do Ateneo de Ullán, e no centro do estandarte, construído o icono das Torres do Oeste, que, digamos, o marco de referencia no que eles un pouco van a funcionar, non? Caño lles fala un pouco de que son uns coñóns e que parte da historia hai que entendela con humor. Isto é algo, logo falamos, pero, por exemplo, era un tipo de piques que les facían entre eles na primeira e na segunda romaxe vikinga. Digamos que un grupo encargou uns polos a un señor que estaba asando ali polos, chegou outro grupo, que era o grupo de Faustino Rei Romero, e levoulle os polos. Entonces o grupo de Luis Bouza Brei quedou sin polos asados. Entonces, o Bouza Brei quedouse cos polos e o grupo de Faustino quedouse sin os polos. Entón, Faustino mandoulle un poema, e dixo: meu amigo Bouza Brei, moitas gracias polo polo, lástima que fora un solo, porque derenlles un pouco de compasión, non? Sempre teu, Faustino Rei. E Bouza Brei contestoulle: Faustino Rei, non te queixes de que o regalo foi magro, porque non faz un milagro como dos pagos dos peixes. Entón, isto se convertiu en parte da lenda de esta historia, foi circulando con moitísimas variantes, e ainda circula, hoxe por Catoira. Este tipo era un pouco o ambiente que tiñan entre eles, no que se iban congregando, pois, xente que tivera vidas pasadas diferentes, a veces enfrentadas en tempos anteriores, non? Inicialmente a festa vikinga era unha romaxe que se facía na xunqueira das Torres, é dicir, nun espacio das Torres. Era apenas unha merenda entre diferentes grupos nos que ao final tiñan unhas caixas de cerveza, subíanse arriba e recitaban, etcétera, non había moita máis historia. É dicir, gustaballes ese espacio, querían reivindicalo, eran xente culta, xente que coñecía ese espazo de antes e contaban historias a partir del. Pero nun momento determinado empezaron a coller a idea de construir unha historia vikinga, e hai como dúas versións de como nace a idea de facer isto vikingo. A primeira é que había un incendio enfrente nas montañas de enfrente, dicir, lo que veñen sendo os montes de Isorna, todo o que están por detrás de Isorna, na parte esta de Rianxo, había un incendio por ali, e de repente alguén nunha desas merendolas dixo: que veñen os vikingos, porque a tradición que había un pouco en toda a ría, a tradición recente, era que a xente se comunicaba a través de fachos.
algo que arqueolóxicamente, bueno, pode que este confirmado nun, hai un que pode ser, polo menos polo hora, lo que sabemos. Entonces esa é unha idea. A segunda era que Pedro Montañés, que era este señor que andaba con esta barquiña vivindo un pouco no río Ulla, unha vez aparecilles por ali, era un señor así, baixiño, pero como moi regordete, dunha cara moi característica, entón empezaron que ven o vikingo, entón a partir de aí, en teoría, naceu. Non sabemos como moito, é dicir, aí temos as dúas versións, pero sí sabemos que Pedro Montañés queda fichado para a representación. Entón, desde o primeiro momento, empezan a ir un pouco máis alá, e o primeiro que empezan a facer, isto clave, é que o que eles consideraban, e digamos unha parte da historiografía tamén considera, é que o arcebispo Selmírez, o gran arcebispo compostelán, nacera nas Torres do Oeste. Entonces, o que os curas do grupo empezaban a facer era, celebraban esa romaxe, facíanlle unha misa en honor a Selmírez, e despois, pouco a pouco, empezaron a facer unha representación. Entón, nesa representación, chegaba Ulf na barca, perdón, o señor Pedro Montañés, entonces facía como de vikingo, iba con eses pantalóns, un pouco, buscabanlle un pouco, porque non sabía moi ben como era un vikingo, entonces, digamos, tiña un rifirrafe con Faustino Rei Romero, que facía de Cresconio, ainda que hai variantes que facía de outro arzobispo, e conseguía convencelo, conseguía convertilo, e Ulf convertíase en galego, ou sexa, en cristiano. Entonces, digamos, aí nace un pouco dous elementos da festa, que é a misa, como toda romería hai unha misa, que se celebraba en honor aos bispos das Torres do Oeste, a Selmírez e a Cresconio, e despois unha parte que era a representación, nace aí. E, de feito, hai un material inédito de Faustino Rei Romero con, digamos, non está editado, pero que, digamos, conta un pouco esta representación e a loita co vikingo e a conversión do vikingo. Como ven, é un pouco esa visión da historiografía que nos chegou, non? É dicir, hai un cura que o que anima e inspira e, de alguma forma, mantén ese relato dos feitos. Que sucede? Que a propia visión dos vikingos estaba cambiando. En Antífona da Cantiga, Ramón Cabanillas aborda xa dunha forma pois distinto a presenza dos vikingos na Ría da Arousa. Este é un texto moi bonito, as esguías cavernas, as quillas, firentes como espadas dos rezos vikingos, o mando do Olaf, do Ulfo arriscado, do forzudo Ban, do Rosalarafi, pescador tridente, protegidos das loiras valquirias, cabalgadoras de nubes. É dicir, no ano 51, Cabanillas vai ser coroado poéticamente no ano 58 en Padrón, toda esta xente do Ateneo van estar en Padrón tamén na coroación poética de Cabanillas con Otero Pedrallo, e en ese momento os vikingos empezan a convertirse xa noutra cousa, xa non son os vencidos as hostes terribles que eran vencidas e que aparecen nos textos do Resurdimento, empezan a ser outra cousa. Bueno, estos son algúns exemplos para entender un poquinho como era o personaxe Faustino Rei Romero. Estas son das fotos colleitadas en grupos de Facebook de Tui. Hai moitas de Faustino sempre con músicos, en bares ou collendo cousas. E, bueno, é dicir, ele é autor do elemento clave desa primeira romería vikinga, que é a conversión de Ulf. O vikingo chega, son moi amigos e se convirte en un Ulf. Hai outro factor. Bueno, y entonces empezan a asuntarse, todo esto empieza a ganar teoría, Y hay un papel muy importante que son aquí Plácido Castro. Plácido Castro, en ese momento, reside en Vilagarcía. Como saben, Plácido Castro é un dos grandes intelectuais dos anos 20 e 30, unha figura que sempre pulou pola internacionalización de Galicia, foi o representante galego naquel Congreso da Sociedade de Nacións, ele estudiara en Glasgow, estaba moi persuadido das ideas atlantistas desa xeración e, de alguna forma, el participa nos anos 60 con isto do Ateneo de Ullán e colabora hasta o punto de que fai os himnos que teñen que cantar os vikingos. Nos primeiros, digamos, cando isto cambia de fase. Aquí temos un Ulfo, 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 granido o veo do lobo, granido de corvo, viva o moi gran guerreiro, etcétera, sempre falan de Ulfo, non? E estas son incluso mellores, que se anima e falle en noruego. Falles unhas, é dicir, hai que imaginar a 60 de Catoira nos anos 60, pois cantando himnos en noruego, en homenaxe a Ulf. Eu falei con noruegos, me dixeron que era un noruego un pouco feito a machada, un noruego de Google Translate, pero bueno, están en noruego,
esta xente nos anos 60, é dicir, Plácido Castro lles contribúe de repente a que empezan a construir un pouco este espacio, non? Ao principio les cantaban Ulfo, pero agora non cantan Ulfo, agora no desembarco cantan Úrsula. Cambiou de Ulfo a Úrsula. Cantan Úrsula e dicen Úrsula, Úrsula, Úrsula. Entón, pero ninguén sabe por qué. Entón, que teñen un acordo entre eles, entón, que se marcan é que, cando a xente se pregunta que canta por Úrsula, diñen, non lo podemos dicir, é parte do acordo, tal, secreto, tal, pero en realidad non saben, non saben por que se canta Úrsula. Hai un pouco unha teoría de que Úrsula, a raíña vikinga, etc., pero non o saben, en realidad. Eso empezou nun momento determinado, e eu creo que ese Úrsula veu deste Ulfo. É dicir, cando se olvidaron de Ulf, empezaron a cantar desta outra maneira, non? Pero estamos vendo a implicación de moita xente que era xente que sempre defendera unha visión moi atlantista de Galicia, que está aí. E Plácido Castro, hai un detalle, Plácido Castro apoia moito isto. Un texto, Plácido Castro empeza nos anos 60 nas súas colaboracións en prensa desde finais dos 50, pero nos anos 60 Plácido Castro é un convencido do turismo. Ten moitísimos artículos falando de como artellar ese turismo inicial que en ese momento en Galicia empeza a aparecer e que se está falando en todo o Estado polos cambios que logo faremos das dinámicas franquistas, do réxime franquista, non? Entón, pero mirade que ben calado ten Plácido Castro que hai que facer, non? Dice, é aconsellable ofrecerlle o typical Galician no aspecto folclórico, a música, traxes, festas, romarías e acontecementos, como a Festa do Albariño, que está desde o ano 53, ou outras similares que se asisten ou poderían organizarse. Tamén ten a seu atractivo maior, quizás para eles que para nós, as lendas e tradicións, o romántico. Sen que teñamos que ser demasiado puritanos en canto iso poidera ter de artificial. Sempre dentro de certos límites, posto que o realmente vivo no folclore xa desapareceu, por desgracia, case en todas partes. É dicir, Plácido Castro entende un pouco cal é o tipo de maniobras que hai que fazer aquí e las apoia, e lle parece bastante interesantes como unha forma de poder recuperar e desenvolver o patrimonio. Entón, por un lado, temos a herdanza de certa tradición atlantista, de certa tradición do coñecemento histórico do que as Torres do Oeste eran, que viñan dado por un grupo de xente culta, como Bouza Brei, Faustino Rei Romero, Plácido Castro, que son os que conforman a primeira idea desa visión vikinga, non? Pero hai un segundo elemento, que no ano 58, Kirk Douglas protagoniza esta famosísima película dirixida por Richard Fischler, que é The Vikings, non? Vikingos. É do ano 58, que é un éxito mundial tremendo e que vai ser, eu creo, que a primeira intersección que se vai dar entre estas variables. É dicir, por un lado, na festa vikinga de Catoira, que eu saiba, é a primeira vez que a historia se usa con este tipo de marcos festivos en Galicia. Hasta ese momento as festas eran festas, salvo pequenas cousas da República, eran festas religiosas. Esta é a primeira vez na que a historia se usa, pero se usa porque está propulsada por un entorno que son os cambios na industria cultural e o cine histórico. Entón, en ese momento entran. Pero que é o que se fixe nunha cousa? Aquí ven os vikingos desembarcando, este é un fotograma da película, ven que levan cornos. Non, é dicir, a película estaba moi ben asesorada, non levan cornos, non levan cascos con cornos. Pero se ustedes recordan as estampas da festa vikinga de Catoira, si levan cornos. Bueno, isto ten unha explicación. Logo van a ver, e que nos fala tamén doutra interacción co mundo da cultura de masas que hai aquí. En ese primeiro momento, digamos, o Ateneo de Ullán está moi preocupado por digamos, crear unha romería na que haxa un importante papel cultural. Entonces, traer figuras destacadas como Ramón Otero Pedrallo, outros importante, pero tamén se fan certames literarios, certames culturais. É moi sorprendente ver a lista de finalistas dos certames, é unha cousa moi curiosa, porque hai primeiros espadas participando no certamen da Romance Vikinga, nos falan das redes sociais que había entre todo este grupo de xente, e traen e empezan a traer ese tipo de figuras, non? Estas son unhas fotos que son unha auténtica maravilla de Otero Pedrallo predicando nas Torres do Oeste. As boas son as da seguinte diapositiva, non son estas, as boas son as da seguinte diapositiva. Estas son para que se prepararan. Temos aí a Cuña Castroviejo, perdón, a José María Castroviejo e a Otero Pedrallo con casco de cornos. É o mesmo casco, ademais, nos dous casos, están o pasando de maravilla, están celebrando a vida. Quen está aí, o director, un director de xornal, creo que da Noche ou de Lidera Gallego,
creo que está aí con él, están celebrando a vida ese día da Roma Vikinga. Se conserva unha serie maravillosa de fotos deles participando un pouco deste Valhalla, de gusto que este mundo vikingo do primeiro momento. Que é unha cousa fantástica ver a don Ramón así. E aí pasamos á segunda fase, que é a fase de Cedonosa. Cedonosa, que é un nome tan raro, era unha fábrica que estaba na ribeira do Ulla, que é unha fábrica de materiais de construcción e, sobre todo, de comercialización de area. Entón, é Cedonosa que, digamos, o Ateneo se confesa que non é capaz de seguir organizando a festa porque vai crecendo e a empresa Cedonosa asume a organización da festa, os seus traballadores son os que se encargan de organizar todo, e non só iso, sino que teñen que dar, ollo con isto, unha cota para a organización do seu salario. Claro, é dicir, teñen que dar unha cota do seu salario para a organización. Logo vamos a ver un detalle que nos leva. Para entender un poquinho máis este esquema, vai ser fácil de entender cando entendamos que no primeiro desembarco, que vai ser no ano 68, ainda que Cedonosa empeza a organizar no 65, asistirán 3 representantes diplomáticos de países nórdicos. Isto nos leva a un contexto político tamén. Non só un contexto, sino que nos leva tamén a un contexto político. A clave, o que pasa é que o desembarco que nace en este momento vai ser clave para o éxito da festa, porque vai ser cando se involucre a comunidade. É dicir, cando primeiro os traballadores e despois, os en día, pois a asociación cultural que se encarga desta parte do evento na festa, pois vai ser moi relevante. É dicir, se van a constituir este momento. Aquí vemos unha foto, unha estampa maravillosa dos anos 60, é dicir, con todas estas vikingas subidas ao alto do barco. Pero a historia dá moitas voltas e viravoltas, e hai unha parte moi maravillosa, por lo menos que me interesa, deso antes de falar máis, que eses areeiros que, como ven, lles configuran a proa, porque a proa do areeiro non é así, está posta unha proa postiza, non só como Mascarón, sino o resto da proa, ten unha funda, digamos, a proa para que colle esa apariencia un pouco máis vikinga, pero un areeiro de toda a vida, dos que levaban a vender a area para material de construcción, que en ese momento, nos anos 60, era un negocio moi importante en la Ría da Luz. Estes areeiros son os que apenas uns pequenos anos antes, moi pretiño de onde se celebra isto, sacaron do fondo da ría as famosas espadas maravillosas da Idade do Bronce, que foron depositadas ritualmente no río Ulla, como noutros ríos da Europa Atlántica, pois 2000 e pico anos antes. É dicir, eses mesmos areeiros que levan os vikingos, cos que se representan os contactos atlánticos, son os que descubriron un dos elementos arqueológicos máis relevantes para entender a circulación de ideas, de armas, de tecnoloxías pola Europa Atlántica durante a Idade do Bronce, incluso de culturas, o depósito ritual nos ríos que podemos encontrar en Irlanda, en Inglaterra ou incluso no sur da península, non? É dicir, esa circulación. Son os mesmos barcos que levan os vikingos do norte os que atoparon casualmente no fondo da area as maravillosas espadas de Ulla. É dicir, que son estas cousas da historia. Bueno, digamos, o barco sae do peirao da fábrica de Cedonosa e chega un momento aí de ter que caracterizar os vestidos de vikingos. O cal é un desafío, porque non sabían moi ben que facer. É dicir, o que me contan os locais é que non tiñan moi claro onde inspirarse para os vikingos. E aquí xa poden ver pois os cascos con cornos que están por aí, e tamén poden ver como os vikingos levan a bandeira de España. É dicir, que en Asalta leva a bandeira de España. Como os vikingos levan a bandeira de España con eles. De onde ven esta apariencia, esta fasquía? Levaban vestidas unhas peles de ovella que eran dun señor que tiña unha gran salicerca, parece que tufaban moitísimo as peles de ovella, sobre todo co calor, que lles regalaba él para a festa vikinga. Son unhas peles dunha granxa dali de Catoira. De onde ven isto? Bueno, pois por a entrevista cos participantes nesto, vendo outro elemento moi importante para a cultura de masas española dos anos 60, que é o Capitán Trueno. Sí. Así que o desembarco, a idea do desembarco, pois, de alguma forma, ven de vikingos, pero como non sabían como vestirse, pois, en gran medida se basearon nos cómics que consultaban de nenos. Claro. Se basaban aí. Entonces, aquí vemos unha interacción, como digo, fíxense, todo o que estamos montando neste lugar e como se van intrincando as bellas tradicións do galeguismo
con a cultura popular, a cultura de masas internacional e con un produto moi español que vai ser o Capitán Trueno, moi froito da época do franquismo, non? Los vikingos prehistóricos. Los vikingos prehistóricos. Entonces, pues moi posiblemente proceden deste espazo. E isto vai ser moi importante, porque, de alguna forma, os vikingos de Catoira van a estar moi marcados polo visual. O cambio é moi notable, é dicir, aínda que esa foto parece relativamente recente, xa ten uns anos a da esquerda, que digamos o classic Catoira Viking, á dereita ven os novos vikingos, no que a presencia femenina é moi importante, e a apariencia ben, procede claramente, da serie Vikings, que é unha serie que tivo un impacto enorme pois na xeración pois que hoxe ten entre 30, 40 e pico anos, é dicir, unha serie moi importante con moitas temporadas que redefiniu os vikingos en clave do século XXI. É dicir, entonces, e permitiu, ademais, de un montón de presenza e visibilidade das mulleres a través de, non me acordo como se chama a protagonista, Lagertha. A través de Lagertha e outras figuras, deu unha presencia das mulleres que permitiu que as mulleres estiveran moitísimo máis presentes no evento de moitas maneiras. É unha romería, sí, é unha romería. E a romería sigue un ritual, e sigue un paso, non? Que é a partir do Porto, a partir de aí se vai hasta as Illas Galeiras, aí se fai un tempo, se vai hasta aí para que os vikingos non se vexa que saen do lado das Torres do Oeste, é dicir, que haxa unha certa velos chegar, e aquí sucede algo curioso, avanzan polo Ulla, e chegan hasta unha illa que se chama Illa dos Ratos, que é unha illa que se recordan que ao lado da ponte ten un cruceiro, pero que empezaron a chamarlle xa nos 60 Illa do Rapto. Do rapto, porque aí raptaron unha doncela, de feito, significa un rapto dunha doncela, queimara leña ali para facer unha fogueira, digamos, se cambiaron o rapto polo rapto. E a partir de aí, pois, se encara o que é propiamente o desembarco. E aquí ven onde que lles comentaba. O sorprendente dos vikingos, e aquí hai que recoller, tanto que eu teño recollido como que recolleu Manolo Vilar, é que os galegos están ausentes de representación, pero que en algúns anos intentaron poñer galegos defendendo as torres. E a xente que iba para lá entendía como un castigo. Non querían ser galegos, querían ser vikingos. Non querían, eso de ser galegos, non querían. É dicir, eles querían ser dos outros, dos vikingos. Algo parecido que pasou, creo que en Ardelucos, non sei se falou deso, pero tamén houve ese tipo de cuestións, tamén ao principio. Non querían, claro, porque son galegos, quen iban a ser? Quen falou dos galegos? Somos vencedores, pero quen falou deles? Bueno, aquí é onde está o tema. Isto que nos di de nós que nos non sabemos. E que non ve moi clarísimo é Vítor Armesto. Vítor Armesto vai a facer nos anos 70, ela é a pregueira do ano 70, fai un texto no ano 70 para o pregón e despois fai un texto diferente para a Voz de Galicia. É dicir, non di o mesmo no pregón que di na Voz de Galicia, non? E din esta frase absolutamente brillante que só aos poetas se les pode ocurrir la idea de exaltar la gloria del enemigo. Que é unha frase de unha inteligencia tremenda, que? Sí, sí. Non só ela, Luis Oane, cando fala do Bispo Rosendo, aquí vemos a un vikingo acuchillando a un pobre galego. Pero si ganaron os galegos. A componente gastronómica, parte da romería, moi importante, é dicir, esta revista Chan, unha revista moi importante, 8.000 kilos de mexilóns, 5.000 sardiñas cabezudas, terreira, esta parte que é moi importante, pagado primeiro por Cedanosa, é dicir, a escote, un elemento moi importante. E en que nos sitúa isto? Pois nun momento moi determinado, que os cambios do réxime franquista, o turismo como estrategia, Manuel Fraga como ministro de Información e Turismo desde o ano 62, a idea do turismo como unha forma de presentar unha cara amable do réxime nunha iniciativa de intentar incorporarse na Unión Europea, Camiño de Santiago, todo ese tipo de festas gastronómicas, non? E hai que entender a festa de Catoira e toda esa exaltación gastronómica e todo eso, pois nunha secuencia que é moi amplia, aquí só algún exemplo, de festas que suceden nese momento, que se van formando nese momento, e que todas ademais teñen unha estrutura moi importante, que é a presencia do erudito, a presencia intelectual de enorme trayectoria, sancionando a festa, legitimándoa, buscándolle un orixe ancestral a esa festa, Cunqueiro dicindo que ven os Olvariño vendo rin, todos os Isidoro Millán falando do salmón na festa
da Estrada, outros glosando os vikingos, o propio Carlos Casares despois nos anos 80, é dicir, a figura legitimidade a hora de construir ese discurso. É dicir, con ese tipo de figuras que en ese momento teñen un destacadísimo papel simbólico na sociedade galega e que parece que non, pero de repente estas festas non as son a entender. Pero que tamén se prestan a isto. Tamén están de acordo con isto de alguma forma. Bueno, é dicir, é moi curioso. O resumo ben don Ramón. Escribe unha carta a Cela, Ramón Tropellero, e dice: quise ir a Venezuela y no me dejó mi ministro. Veremos más adelante. En el fondo, aunque no lo diga, disfruto más dando conferencias en la Estrada y el Carballiño, con grandes y disparatadas cenas después. Última fase, se remato, a institucionalización, que é unha fase diferente, empeza nos anos 90, cando o Concello se fai cargo da festa, e o Concello, xa no ano 92, decide que a festa é dicir, un momento de expansión da autonomía, un momento de expansión dos lazos políticos, o Concello de Catoira ten a máis bastantes cartos en ese momento, hai un contexto moi diferente de Unión Europea, de entrada do mercado común, de outros elementos, irmandades con diferentes puntos vikingos, e o inicio da busca da legitimidade científica a través da creación de réplicas tremendamente precisas de barcos vikingos localizados no fondo do mare, que se conservan nos diferentes museos escandinavos, e algo que ven dala e que fortalece moitísimo a propia vínculo coa comunidade local, que é o teatro comunitario, que o collen de Frederiksson, pero baseándose na tradición previa de Faustino Rei Romero. A idea de que, máis alá do desembarco, o desembarco polas mañás, as noites son para contar historias. Isto ven de Frederiksson, en gran medida. Ven o collen da xente dali, coa que siguen tendo moitos lazos. E remato xa. Non hai defensores porque somos nós, os vikingos. É dicir, nunha Galicia que quere estar conectada co mundo, que busca identificarse, sentirse parte de dinámicas máis amplas, será que non hai defensores porque somos nós? Estamos atacando e defendendo ao mesmo tempo. Somos nós os que estamos aí. Os celtas nos anos 80 estaban moi cuestionados, históricamente ou científicamente, pero os suecos molaban moito. Eran unha cultura prestixiosa, molaban moito estar vinculado cos suecos. Era unha cultura de desenvolvemento en ese momento, o cine español fai moita referencia ás suecas, se conoce como un país próspero, democrático, aberto, xente que interesante. Hubo moitos máis ataques musulmáns a Galicia, marítimos, que durante un período moitísimo máis longo, 700 anos, comparado cos 150 vikingos, pero dos ataques musulmanos non nos acordamos, non? E en ese momento empeza a cambiar a ollada a Escandinavia. Este libro, que ademais este cómic que quero reseñar, porque é fundamental para entender a visión que temos da historia de Galicia unha xeración, breve historia de Galicia, desde o ano 84, que viña prologado e asinado polo presidente da Xunta, Fernando, que estaba asesorado por Ramón Villares, se non me equivoco. Aquí aparece, na parte de atrás, eles están lendo cómic, e aquí temos os símbolos de identidade galegos, non? O medievalismo aí cos bispos, o barco vikingo de Santiago. Un libro importantísimo, que de repente empezou a cambiar esa visión que había, Galicia escandinámica, porque introduciu moitas outras fontes, e a presencia de figuras como Staffan Morling, que cando lanzou a súa teoría, hoxe un pouco cuestionada, das dornas como elementos de origen de Dracar vikingo, prendeu como a pólvora nas rías. E en en día todo o mundo está convencido disto. E só cambiou esta cousa, os tempos cambiaron. Entonces, esta romase, quinta romase vikinga, leva apenas 5 anos. Se fai no Vicedo, San Román, e aquí xa en todos os cartéis contan moito, como antes comentaba, os cartéis contanos moito, non? En todos os cartéis da romase vikinga do Vicedo xa hai dous bandos. Están os galegos e están os vikingos. E iso significa que tamén que, en certo modo, a sociedade galega cambiou de alguma maneira. Nada, é dicir, a Romaría inaugura novos usos da historia e da súa utilización. Vemos aí unha confluencia entre as bellas narrativas como atratismo e medialismo coa industria cultural, que é algo fascinante, a relación co tardofranquismo e co uso do patrimonio cultural e gastronómico nese momento, e, por último, o que nos é capaz de contar alrededor de como nos sentimos actores ou da nosa propia historia, a presencia da nosa propia historia. Moitas gracias. Bueno, pois despois destas cumpridas presentacións,
creo que é o turno do público. Así que eu non tería moito que decir, pero xa falei, eles tamén, e sí que nos interesa moito as súas preguntas e opinións. Adxudicado. Hola. Sí. Hola, bueno, se me oye bien. Al profesor Domínguez ha comentado que realmente los vigueses se rendieron a los franceses y que los que reconquistaron Vigo fueron los de la contorna, de Orense, de Tui, portugueses, Valladares, Lavaz. Yo a veces asocio la reconquista de Vigo con el desembarco de Normandía y me imagino que los franceses que se habían rendido a Hitler reivindicaran la Francia de Vichy, reivindicara que ellos habían reconquistado Francia y Normandía, cuando no lo hicieron ellos, al revés, ellos se habían rendido. Y me planteo si no sería también un intento de Vigo, de la ciudad de Vigo, una vez pasada la reconquista, de ocultar esa vergonzosa rendición ante los franceses y entonces reivindicar cada vez más, en un proceso que ya lleva más de 200 años, que ahora vimos los vigueses reconquistamos la ciudad. Primero que yo no creo que el orgullo de cosas que hicieron ancestros nuestros en los que no hemos participado es falso orgullo. A mí me da igual que lo hicieran bien o mal, no me cambia a mi persona y realmente eso es un tema importante, que no podemos apropiarnos de los actos heroicos de otras personas. Pero creo, no sé qué opina usted de esto, de que los vigueses realmente ocultaron de alguna manera, porque ahora es eso, todo reivindicación, los vigueses somos los más famosos, los primeros que derrotamos a Napoleón, cuando realmente no fuimos los vigueses. Gracias. Non sei se hai algunha pregunta máis, se agrupamos, se non xa lle damos a palabra. Bueno, sí, é unha interpretación posible que fai vostede, pero, como dirían os clásicos, o locus é moi importante. E o locus é Vigo, é dicir, o lugar é Vigo. E co paso do tempo, o que queda é o locus, é o lugar onde aconteceu a cousa. E como a reconquista foi de Vigo, ao final, Vigo é o protagonista. E claro, quen recorda eso? Quen mantén viva a chama dese recordo? Quen mantén a tradición? Mantén a Vigo. Porque, de alguna maneira, como dixen eu ao principio, é un feito fundacional. É dicir, a Vigo pasa a ser cidade por a reconquista. Que na fixo de menos. O importante é que a partir dese momento Vigo empeza a ser unha cidade e asóciase ese cambio con algo que é verdade, é dicir, o crecemento impresionante de Vigo, de ser unha localidade relativamente menor no contexto galego, a convertirse nunha cidade protagonista da historia de Galicia. Entón, digamos que aí o importante é o lugar. A reconquista foi a reconquista de Vigo, por lo tanto, Vigo é o protagonista. Quen recorda eso son os vigueses. E iso fai sentir o orgullo de. E o orgullo de é importante, porque eso en todos os que nos gusta o cine, sobre todo o cine bélico, as arengas, nas arengas sempre é fundamental legitimar as orixes, digamos, a verdade e a razón que nos asiste e o apoio, se é divino, pois mellor, porque nunca estorba. Cantos máis apoien, mellor. Entón, nese sentido, creo que hai que recordar, porque hai que contextualizar a cousa, de que, como decía Tito, os vigueses estaban dentro, polo tanto, non podían estar nos dous sitios a un tempo. E polo que recordamos do relato, claro, os relatos tamén que nos fixeron os sitiadores. Entonces os relatos sempre son o de Tenreiro, o de Cachamuiña, o de Morillo, etc., etc. En todos eles se dan cancha, porque detrás do relato viña a recompensa.
e se eu non fui protagonista non me recompensaban. Entón, nos relatos sempre se fai fincapé, parece que os de dentro non fixeron nada. Home, eu creo que algo si fixeron, pero certamente o sitio, a entrada pola porta da Gamboa, o que xa ahora se recorda, foi feito polos que estaban fora, polos da contorna. Pero non había quinta columna. Mais. Aí está María da Aurora, non? Ata que punto a Reconquista de Vigo o que sea a festa da brincadeira poden ter relación, porque Vigo non era o conxunto de Vigo que é agora. Vigo foi anexionando, digamos, outros os arredores, parroquias. Hasta que punto eso pode facer unha diferenza entre Reconquista de Vigo, Reconquista dos povos do alrededor? Sí, porque Bouzas e Lavadores non estaban aí. Bueno, Bouzas era un concello, bueno, non era naquele momento concello, foi no despois. Daquela ainda non había... Sí, daquela propiamente os concellos eran formaban parte dos señoríos jurisdiccionais. Por exemplo, hai que recordar que Vigo era señorío do arcebispo de Santiago, porque non o dixen aquí, pero unha das consecuencias tamén da Reconquista é o cambio do escudo da cidade, porque no escudo da cidade había unha vieira que, lóxicamente, os vigueses de 1810, as autoridades de 1810, lle piden aos diputados nas Cortes de Cádiz que cambien esa vieira, que é o signo do sometemento ao eclesiástico Santiago, e no seu canto poñan o castelo e a oliveira como símbolos. Pero eu creo que esa relación entre a festa da brincadeira e a Reconquista ten moito que ver con que todas estas festas que teñen sempre, ao final, empezan un pouco, como ti decías, pois como troula, como eu son de Ribadavia, a festa da historia, igual que aquí Urban, o programa Urban ten un papel fundamental, na festa da historia, na primeira edición, ten un papel fundamental tamén outra financiación europea, que é as escolas taller. Hai unha escola taller que se fai en Ribadavia para reconstruir a rectoral de Santo André de Camporredondo, que hoxe é a sede do Museo do Viño de Galicia, e as escolas taller, ademais de canteiros e tal, tiñan que ter tamén algún tipo de dinamización cultural, forma parte do programa. E o director da escola, que non era galego, era castelán, dixe, bueno, que podemos facer aquí? Entonces, había a sede da escola estaba no Museo Enolóxico de Ribadavia, e ali conservábanse prensa. E viu que había ali unha referencia no século XIX, unha festa de historia e tal, e con xente do povo empezou a montar isto. E claro, convertiuse nun fenómeno turístico. Eu creo que ahora todas estas festas de interés turístico cada vez queren ter máis galardós, a brincadeira pois é a semelga, digamos de unha maneira, para prolongar o festexo, porque empeza aquí a Reconquista, creo que son 15 días despois, máis ou menos, ten a réplica na brincadeira para seguir conmemorando, pero na realidade é o mesmo, porque o que lle importaba aos franceses era a cidade. Unha vez que non está na cidade, o que lles importa é Tui, e o que lles importa é Santiago e a conexión con Portugal, que é o que pasa na Ponte de Sampaio. A derrota na Ponte de Sampaio é o que fai que Ney Sulxa se marchara antes da Reconquista e Ney se marcha despois. Xa a partir de xuño prácticamente xa non quedan franceses en Galicia. Mais. Hubo unha persona que lle gustaba moito a historia e dice que foron a Bouzas os 8 días a celebralo na Pardaíña, en Bouzas na Pardaíña, así un alto que hai, que foron ali a celebralo. Eso é o que escoitei eu cando empezaron con isto, pero que eso foi a raíz deso, pois
facendo festas. Bueno, que tamén moito parroquialismo no bo sentido da palabra, quero decir, do mesmo modo que todos recordamos que non había concello que non tuvera un pabellón de deportes. Pois claro, que concello non vai a ter unha festa histórica? Eu creo que poucos concellos en Galicia non intentaron crear. Algúnas foron para adiante, outras tuveron unha primeira edición, unha segunda e morreron. Pero creo que xa non só é o do orgullo parroquial, sino que é pois un negocio. Entonces eso tamén é un prestixio. A ver si foron os de Bouzas e os de Teis os que asaltaron Vigo. Que esa parte non está contada. Xa oín. Por eso foron a celebralo, porque eran dali. Mais, claro, xa me din conta. Mais, eu teño unha para que a Carón, non? E é que este asunto que xa me contou outro día, xa me avanzou nunha esquina do Obradoiro que nos encontramos, xa me avanzou algunha parte importante aquí, Manuel, pero este asunto de que non haxa, o sea, de que en Luís Seoane, en Otero Pedrallo, en Plácido Castro, non haxa galegos, e que a quen lle chama a atención sexa Victoria Armesto, tamén ten unha lectura política bastante curiosa, non? A altura dos anos 60. Porque, no fondo, igual que ten unha lectura que en parte non sei se ti quixeche dar ou queres facer unha hipótese para responder. Porque tamén é curioso que todos aqueles, unha parte deles que eran intelectuais e galeguistas, pero, ollo, eran políticos republicanos, que non podían exercer a política. Tiñan boas ideas que o poder podía aproveitar, non? Pero, por certo, e Vítor Mora, o que fixo o maravilloso Capitán Trueno, como el recordaba, eu nunca os casei, porque ele tamén era republicano, era daqueles dibuixantes que contaban unha historia, quer decir que ao final aí hai tamén moita historia subalterna que, pero bueno, a min interesa eso por que non había galegos, é porque alguén lle chama a atención que non soubera e outros prefieren ser vikingos. A ver se estaban pensando en Normandía, non sei. Bueno, claro, que creo que aí está parte da cerna moi interesante desta historia. Eu creo que cando isto se concibe nos anos 60, ao principio dos 60, como interpretas a confrontación? É dicir, que nos quere contar esa confrontación que en outros lugares ou noutras... Quero dicir, por exemplo, as festas de moros e cristianos teñen unha tradición, pero aquí non existía eso, non existía a idea da confrontación. De alguna forma, o galeguismo sempre creou espacios a amarse ou para evitar o seu propio espacio, pero evitando, digamos, unha confrontación directa. Isto, supoño que nos anos 60, isto podemos seguirlo históricamente, é dicir, sempre, moi poucas veces se buscou unha confrontación directa con outro. Entonces, é moi sintomático que desde o primeiro momento, cando eles fan eso que chamamos autos sacramentais, que é eso de que chega o vikingo, a clave é convertir o vikingo. É dicir, ti non te enfrentas ao vikingo, se non que eres capaz de convencelo, o integras e pasa a ser parte de ti. Obviamente, detrás deso hai un mundo político moi grande do que se pode falar a nivel hipotético, tampouco me gusta esbardallar, pero ten que ver tamén coa nosa propia actitude con respecto á nosa propia historia e o uso que moitas veces he visto dela, é dicir, a idea de perdedores. Entón é moi curioso como aquí de repente, que a máis é unha narrativa na que ganamos, non nos atrevemos a abordala. Hasta que de repente cambian as xeracións e no Vicedo si aparece. Entón é moi curioso porque os buscan os poñen hábito de Santiago, poñen, claro, como representan? Pois é curioso como representan en no Vicedo, non? Pero creo que nos está falando dunha idea moi profunda de como representamos o noso pasado e que nos atrevemos a facer. E eu creo que, pois, e despois o que digo, vale, e cando poñen os galegos, ser galego non era divertido. Claro, é dicir, os vikingos teñen nomes chulos, teñen un tema épico, están representados. Cales eran as imaxes históricas dun galego? De onde salían?
non existían. Había textos literarios, pero non tiñamos ni siquiera imaxes visuais do pasado que as que nos pudiéramos asociar. Como se chamaban? Quen eran os nomes deses defensores? É dicir, non había unha elaboración histórica demasiado grande con respecto a todo ese espacio. Entonces, como ibas a querer ser de algo que non existía? Ou que se existía, a tua exposición era subordinada. Entonces, é moi fascinante eso como se plantea e o que se dá conta Victoria Ernesto, e por eso metelles un viaxe, digamos, en ese sentido a idea, non? Porque claro, está unha torre que non se defende. É dicir, unha idea dos galegos sempre preferimos dicir cal é a forma de escapar aí, cal é a forma de situarse, dicindo, non, nos integramos. Nos integramos. Entonces hai, bueno, eu creo que hai unha estrutura profunda aí que non se nota só aí, sino que se nota a hora de abordar, digamos, outros relatos, que claro, aí se va plasmando. É unha cuestión un pouco incómoda, é dicir, desde ese punto de vista, pero é moi fácil de ver, é dicir, si as imaxes, por eso representaba esa imaxe de 1864, é que é moi fácil, se nos levamos todos a cabeza e intentamos ver as imaxes de representación de artistas e de pintores alrededor do pasado galego, só hai algo que se pode comparar, que ademais xa non existe, que o cadro de Brocos, o cadro da defensa de Lugo. E a defensa de Lugo de Brocos o que se ve é a un dos bolaños no alto da torre e non ves o inimigo. Ves o inimigo. Non ves dúas partes, non ves unha confrontación. Ves alguén defendéndose, tirando como un año e tirando un pan, pero non ves o inimigo. É dicir, e iso creo que está na estrutura profunda da ideoloxía do galeguismo, de alguma forma. Sí, buenas tardes. Bueno, a mí una cosa que me extraña, metiéndome en las dos fiestas, pero históricas, por ejemplo, Ardelucus y Vikingos, ¿no? Hay que darse cuenta, yo para mí, como historiador, lo veo muy claro, hay dos vencedores en cada uno, y son distintos, y se representa de forma distinta. Quiere decir, Ardelucus gana a los romanos, lógicamente, pero en cambio los gallegos no quieren representar a los romanos. Quieren ser galaicos. No, querían ser romanos. ¿Ese quieren ser romanos? Sí, despois os galaicos, bueno, non sei que explicou Sánchez Pardo, pero creo os galaicos se van a introducir despois. Pero en cambio, en la Limia, ¿no? En la Limia, la festa esquecemento, es o contrario, nadie quiere ser romano e quieren ser galaicos. Pero a Limia xa é unha festa de cando empeza o esquecemento. Eu creo que o esquecemento debe ser do 2000 ou así. Sí. Xa é que aí o que vemos son capas históricas, son cambios. Sí, pero quiero, y vuelvo a la narración. O sea, yo tengo, en Ardelucus tienes un confrontamiento de siglos y ganan los romanos, los galaicos se establecen y tal. Los vikingos son derrotados, pero es que las razas todas ganaron siempre. Es decir, que podemos decir, en la tradición popular, el oral que podían llevar los vikingos, arrasaban y lo máximo que hacían los que estaban viviendo en la zona es irse como había. Pero no solamente aquí, sino en todo por donde pasaban las razas vikingas. Entonces no es claramente son perdedores vikingos. Por eso decía Murguía de vencedores y vencidos. Sí, claro. Pero sí. É dicir, tes 364 días para ser galego. Claro, a festa é a festa. En Pontevedra había unha tradición que era o urquín, o urco e todo o que inventaron os mulguais ali tamén, a fin do século XIX, había o desembarco tamén ali. O que quería era ser raro. Eran os raros, os exóticos, os que viñan disfrazados. Non, porque para ser do país até esos outros 364 días do ano. Eu creo que non... Sí, pero bueno, vestirte de medieval tampouco podes todos os días do ano. Todas agora se de festa medieval en Pontevedra. Unha vez en Ruibal. Festa medieval en Pontevedra con patatas, pimentos, tomates, non había nada. Bueno, pero si me permites unha cousa, eu cando empezamos falei do tema da chea, non? E ti mencionaste algo, en Vigo parece que son máis frugais, pero despois outro día, ahora que falaba do de Lugo,
Ali non está concebido exactamente como un enfrentamento, sino como unha celebración. E despois de moito falar, e falou moita xente, se explicaron moitas cousas sobre o rigor, sobre a orixe, sobre o desenvolvemento. Ao final, unha muller, creo que foi, dixo, bueno, en realidade, hai que recordar que todo isto empezou cunha grande chea, que foi unha gran comida que se chamou Comilonium, arredor no pico da muralla, cando foi o tema da declaración da... E a partir de aí decidimos como continualo. Pero o importante é a chea. E aquí, polo que vimos, Otero Pedrallo incluído, pois parece que tamén. E ese famoso cura, non? Pero bueno, non sei se queres comentar algo máis sobre isto. Sí, no. Ou alguén quería... Alguén máis quere falar? Ali. Bueno, pues... Hola? Sí. Bueno, pois moitas grazas pola conferencia. Eu quería facer referencia... Primeiro, quedoume con curiosidade da primeira chega que fixo Villares sobre o suposto orixe da feira da Romaría Vikinga. Quedei con curiosidade, non sei se tiña moito máis discurso detrás disto. E despois, outra cosa sobre a invención da traición. Unha cosa que se mencionou continuamente é que os dous ponentes teñen estudado o tema, é o tema da a oliveira. A oliveira que agora está moi de moda, é precisamente moi reinventada, que é un momento de moda da oliveira en función do Celta, é o novo himno que ten. Que simboloxía tiña antes e ten despois desta revolución e actualmente? O sea, gustaríame se teñen algún tipo de... Eso que quere decir. Claro. Frente a Vieira. Vieira Oliveira. Pois a verdade é que non o sei, hai unha tradición, esta sí que é unha tradición, que di que a actual oliveira é filla da oliveira que había á entrada da colexiata, que, como saben, casi se veu abaixo, non donde todo, pero casi se veu abaixo cando, celebrando precisamente un dos tedeums, creo que foi en 1811, 1812, estoupou o polvorín que había no Castelo San Sebastián e casi se veu abaixo a colexiata, non hubo que reconstruíla, que é actual, non? E a tradición dice que un esquexe, iso é verdade, pois que as oliveiras, se quitas un esquexe, plantas o esquexe, prende a oliveira, non? Comentando isto, a mí Abel Caballero me dixo que fixera unha medición da oliveira, co tamaño que ten, etc., e cos expertos din que efectivamente a toda a oliveira, máis ou menos, pois anda por 200 anos. Co cal, de alguma maneira, a tradición casaría con este tal, non? Claro, por que a oliveira se convertiu no símbolo de Vigo? Pois é unha boa pregunta, pero non teño resposta. Non sei por qué, pero de todas maneiras Tangana tuvo unha idea moi brillante e esa oliveira dos 100 anos pois arrumbou co himno do Celta anterior que xa casi ninguén lembra. E a mellor Aceites Abril tamén tuvo algo que ver. Sí. Bueno, non sei se fixaron nesta sala que está o escudo coa torre no medio, un pouco de diferencia típico de como está o escudo actual de Vigo, a oliveira a dereita e a palma do triunfo á esquerda. É outra forma de representar a oliveira que nos remite ao século XIX, porque foi cambiando bastante a representación nos selos de Vigo. Bueno, eu sei deste tema non porque se sabía, sino porque, como fixen a exposición de Vigo no tempo, dinlle 50 voltas para ver como abordaba este tema tan complicado, este asunto tan complicado. Entonces, a oliveira está como moi asociado a partir dos selos, a partir un pouco dos gobernos liberais, cando empeza a aparecer un pouco máis clara, 1820, 30, en momentos determinados cando aparece aparecer nos selos municipais que se conservan, se pode ver algo da oliveira. Eu teño unha teoría que non podo demostrar, pero igual vai o tema por aí. A oliveira estaba no exterior da colexiata, que era onde se reunía o Concello. De feito, tamén, ao lado tamén estaba a pedra, que aparece nun pleito do século XVI,
hai un pleito do século XVI que dice, hai un pleito que fala dese espazo e dice, ata a pedra na que se escollen os alcaldes de Vigo, que é unha pedra que estaba ao lado da colexiata, que debe ser a pedra da pedra, debe ser a pedra. En Redondela había a tradición que se conservan os papéis que se conservan no Museo de Pontevedra, bueno, un destes eruditos pontevedreses, dos grandes eruditos do XIX, nas súas papeletas recolleu a tradición de algo que tamén pasa no meu concello, que é na Pobra do Caramiñal, que é que no século XV o concello se reunía baixo a oliveira. Entonces en Redondela había tradición de que o concello se reunía na oliveira, na Pobra do Caramiñal sabémoslo seguro que se reunía baixo da oliveira da igrexa, o concello se reunía aí. E, bueno, eso témolo en algúns outros concellos de Galicia, é dicir, a árbore, e eu non sei, e, por lo tanto, é unha conxetura, é dicir, non teño ningún tipo de base documental para defendelo, pero me cheira tanto a que esa árbore é a árbore do concello, é dicir, que está vinculada e me encaixaría co contexto liberal, é dicir, me cheira moitísimo, porque o concello estaba enfrente, ademais. Sí, sí. Un pequeno detalle, que creo que non se podían elixir os alcaldes na pedra, entre outras cosas porque o alcalde non se elixía. O alcalde xuíz designaba o señor jurisdiccional. Tomaba posesión. Que tomaba posesión outra cosa, pero o alcalde xuíz era unha elección do señor jurisdiccional. O que si se elixía era o procurador síndico. O procurador síndico que era o que representaba aos veciños. Ese sí que era elixido polos gremios, polos gremiales que eran as que elixían. Pero, bueno, a verdade é que estaban... ten unha hipótese certa de realidade o feito de frente á vieira eclesiástica a oliveira civil. Pois mira, pode ser. Se estamos inventando a tradición, pois é unha boa forma de inventar. Se non é ver, é ben trovato, non? Sí, eu non teño, pero contesto eso, porque en Redondela pasaba, en outros concellos había árbore do concello. En Tui incluso creo tamén pasaba. É sagrado, porque é sagrado, está na igrexa e ten función litúrxica. E Fidalgo tamén. Bueno, non sei se hai algunha pregunta máis, pero bueno, non temos presa, pero a paciencia do local e dos que están aquí. A mí me llamó mucho la atención de que la oliveira, ¿no?, que está en el paseo, quedó fuera de las murallas de Vigo, en el sentido que cuando se decía, no sé si expresamente o sin saberlo, porque de aquella no existía la muralla, la colocaron fuera del recinto de la ciudad. Pues no sé, yo lo digo como arqueólogo, me parece interesante, porque para reivindicar algo de un viguismo, es que situarlo en un lugar muy emblemático. Ahora, fuera de la muralla, a lo mejor otros tiempos, otros modelos, otras expansiones, no sé. Pero dice algo paseo de Alfonso. Sí, el que está en el paseo de Alfonso, claro. Date cuenta que la muralla viene del castillo de San Sebastián y va para abajo, a donde está allí, muchísimo, a unos 50 metros de Oliveira. 10 metros de tramura. Non sei se hai hipótese tamén para isto. Pois, si é certo que ten uns 200 anos, e iso non é discutible, porque ao medirlle o diámetro, máis ou menos se pode... Pero non di que eu, polo que entendí, a tradición que di é que cando se fastidiou a colexiata e houve todo ese problema, que os esqueses foron para un pazo que había aquí, e que a que ven do Paseo de Alfonso ven dos esqueses plantados na casa deste señor, que non me acordo ahora quen era, pues pero era un potentado aquí de Vigo, e que veñen de ali. É dicir, que non hai un vínculo directo entre isto, entre a Oliveira da Colexiata e a do Paseo de Alfonso, sino que pasou polo medio pola casa dun señor. E que na expansión, digamos, burguesa de principios do século XX do Paseo de Alfonso, aí foi cando se plantou aí a Oliveira. Entón, a muralla xa non existía. Pero a principios do século XX non se pudo plantar, porque parece que... Finais do XIX tería que haber unha... Se no 20... Home, no 32 puxeron a verxa, porque está ali. E que eu creo que eso ven da casa do señor este, o esquexe. Creo que tiña a tradición que foi levado da conexión. Creo que hoxe non vamos a acabar por decidilo. O que está claro é que se a Oliveira está no 20 e lle poñen un pechado no 32,
o liberalismo e os republicanos pero prefiren a que Oliveira. está- No, pero se a protexen no 32, claro. se a República protexe a Oliveira no 32, eso xa ten un significado. O tempo é o que manda, non o que pensaban, sabe Dios. Por eso, a sociedade civil. A ver, a última palabra, Sí, claro. E que hai unha tradición moi daqui, de arriba. Sí. A ver, explicarme eso. Ten unha valla. Esa valla eu a recordo desde que nacín. Esa ten anos. pero ti non naciche despois do 32 que o sei eu. Pero mirad unha cousa, non hai que esquecer unha cousa, oliveiras cerca das igrexas sempre hai. Para o Domingo de Ramos, son. Por unha razón litúrgica. O do Domingo de Ramos, A procesión claro. de Ramos. A procesión de Ramos ten que levar olivas. E, polo tanto, eu creo que non debe haber igrexa en Galicia que non tuvera parroquial, que non tuvera cerca unha oliveira, para que a xente pudera coller as ramas para a procesión de Ramos. Eso polo sur, polo norte é Loureiro, porque non medra Oliveira. Aquí tamén, Claro. o Loureiro e a Oliveira. Bueno, eu creo que van ser as 8, creo que foi cumprido o debate, a presentación, o traballo que nos fixeron aquí os dous colegas. Creo que quedou claro, se había algunha dúbida, e por eso tampouco se pode seguir discutindo, que a tradición se inventa, pois que hai que inventala ben. E desde logo, neste caso, creo que se empeñaron en inventala ben, e por eso non levou tanto tempo darlle voltas, non? E desfacer o asunto. O sea que moitas grazas, e creo que o ano que ven, máis. Seguiremos, posiblemente,